Bos días a todos e benvidos á sesión ordinaria que se celebra hoxe 3 de novembro aquí no Salón de Actos do Concello. Como primeiro punto da orde do día, aprobación de borrador da acta da sesión anterior. Bueno, si tedes algunha alegación á acta. Sí, unha alegación non, pero quero confirmar que eso que dixo a Karen que eu naquele momento non me acordaba, dixen que non me acordaba desa reunión, eu creo que non é así. Só decir eso. A reunión non foi para que nos, para consultar connosco as normas da ordenanza, senón foi para explicarnos como había que aplicar a ordenanza para solicitar as bonificacións. Non, nada máis, só quero aclarar eso, nada máis. Simplemente aclaralo. Vale. No. Se non hai nada, pasamos á votación. Pasamos á votación. Votos a favor da acta? Son dúas, Dúas actas. Vale esta votación para as dúas? Sí? Sí. Vale. Pasamos ao punto número 2 da orden do día. Moción do Grupo Municipal Socialista relativa a exixir a Xunta de Galicia a inclusión nos investimentos para Rodeiro nos orzamentos 2026. Vai a defender a moción Patricia, a voceira xunta do Partido Socialista. Bos días a todos e a todas. Procedo á lectura da moción para exixir á Xunta de Galicia a inclusión de investimentos para Rodeiro nos orzamentos do 2026. O Concello de Rodeiro leva anos sufrindo unha evidente falta de compromiso por parte da Xunta de Galicia no relativo aos investimentos e proxectos estruturais que permitan o desenvolvemento económico, social e demográfico do noso municipio. No proxecto dos orzamentos da Comunidade Autónoma de Galicia para o ano 2026, unha vez máis, constatamos que Rodeiro apenas existe para a Xunta de Galicia. Só Lalín e a Estrada aparecen incluídas nestas contas, mentras que o resto do noso territorio queda completamente esquecido. Pola contra, concellos como Rodeiro, Dozón, Agolada, Silleda e Cruces, que compartimos unha mesma realidade comarcal e socioeconómica, seguimos sendo abandonados á nosa sorte sen recibir o apoio nin o investimento que precisamos e merecemos. Esta falta de compromiso é aínda máis grave se temos en conta que Rodeiro conta con proxectos concretos e viables, xa redactados e pendentes únicamente de financiamento económico, entre os que destacamos a depuradora municipal, con proxecto técnico xa rematado e un investimento estimado de 3.300.000 euros, imprescindible para garantizar un servicio básico e respetuoso co medio ambiente, a mellora integral da estrada PO 533, que vai dende Lalín ata o Alto do Faro, que precisa un aglomerado integral debido ao seu deterioro e a súa importancia como vía principal de comunicación para veciños e veciñas, transporte escolar e actividade económica. O centro de día é o punto de atención á infancia con un orzamento previsto de 800.000 euros que supón unha infraestrutura esencial para atender ás familias, favorecer a conciliación e coidar as persoas maiores. Un programa de vivenda pública en Rodeiro cun investimento estimado de 5.000 millóns de euros necesario para fixar poboación e ofrecer alternativas reais a mozos e familias que queren vivir e traballar no noso municipio. A isto súmase a necesidade de reforzar os servizos públicos básicos, especialmente en educación e sanidade, dous piares fundamentais para garantir a igualdade de oportunidades no rural. Os centros educativos precisan máis recursos e mantemento, mentras que o servizo sanitario tamén continúa infradotado, con carencia de profesionais e limitacións na atención primaria. Rodeiro é un concello con enorme potencial agrario, forestal e turístico, con veciños e veciñas emprendedores e un territorio rico en recursos, pero sen o apoio necesario da Administración autonómica para poder desenvolverse e xerar futuro. O esquecemento de Rodeiro e da comarca do Deza nos orzamentos autonómicos é un auténtico despropósito e unha mostra evidente da falta de vontade política para garantir o equilibrio territorial e impulsar o desenvolvemento do rural galego. Entonces, por todo isto anterior, queremos acordar aquí no Pleno do Concello de Rodeiro exixir á Xunta de Galicia que inclúa nos orzamentos xerais da Comunidade Autónoma para o ano 2026 os investimentos necesarios e concretos para o Concello de Rodeiro, nomeadamente
a construción da depuradora municipal, a mellora integral da estrada PO 533, o centro de día e punto de atención á infancia, o desenvolvemento dun plan de vivenda pública en Rodeiro. E reclamar que se reformen os servizos públicos básicos de educación e sanidade no noso concello e que se adopten medidas efectivas contra o despoboamento, apoiando o acceso á vivenda, a creación de emprego e a mellora de infraestructuras. Gracias. Despois da exposición de motivos e lectura da moción, non sei se os grupos queredes intervir. Paso a palabra a Cati Somoza. Gracias. Señor alcalde, concelleiros, veciños e veciñas que hoxe asisten ao pleno, bos días a todos. De verdade, señor alcalde, que só estas son as necesidades que ten que trasladarlle a Xunta de Galicia por parte do Concello de Rodeiro? Só son estas que figuran na moción, porque nós sabemos e entendemos que os veciños demandan máis cousas que isto, non só isto. Pero, bueno, imos ir por partes. Primeiro, solicitan 3.300.000 euros para a depuradora, tendo en conta que habería que cofinanciar unha parte, un 20%, esos serían 660.000 euros de fondos propios. De onde sacaría neste momento o Concello de Rodeiro esos 660.000 euros? Porque de remanente, creo recordar que pouco pasa dos 500.000 euros, agora mesmo. Mellora integral da estrada PO 533, la Lín Alto do Faro, dicen. Eu dígolles que non se preocupen por a mellora desa estrada. Aínda que o arranxo desta vía non figure nos orzamentos, ten o meu compromiso, así yo digo, ten o meu compromiso de que esa vía vai ser arranxada máis pronto que tarde. Podo ollar como están as estradas autonómicas e podo ollar como están as estradas provinciais. Non pense que son nacionales, carreteras nacionales, nin pense que son carreteras locales. Vale? As estradas autonómicas e provinciais están todas en perfecto estado. Dá gusto velas e andar por elas. O resto vai a por Dios. Por consiguiente, pareceme unha ridiculez ter que andarlle chorando á Xunta de Galicia que veña a arranxar unha carretera cando ela xa é a máis interesada, e así o ten demostrado, en facer a conservación e o mantemento dos seus viales. Fai 3 anos, aproximadamente, arranxouse a que vai de Rodeiro a Golada. A Xunta destinou máis d'1 millón de euros para o seu arranxo. Figuraban os orzamentos? Non. Arranxouse? Sí. Na actualidade, estánlle facendo as labores de mantemento para afrontar o inverno e que a carretera non sufra deterioro. Falan tamén de solicitarlle financiamento para o centro de día e punto de atención á infancia e falan dun orzamento previsto de 800.000 euros. Pero como? Explíquenmo. Vostedes solicitaron unha axuda á Diputación de Pontevedra a través do Plan Extra e presentaron un proxecto con un orzamento que ascendía a 1.164.000 euros. Agora falan dun orzamento de 800.000. Eu non entendo nada. Ou é que xa teñen en conta os 500.000 que lles aprobou a Diputación e queren pedir outros 800.000. Pero para qué? Porque se o orzamento ascende a 1.164.000, non se precisan 800.000, precísanse 664.000. Un programa de vivenda pública en Rodeiro, con investimento estimado de 5 millóns de euros. Primeiro, en primeiro lugar, se a Xunta lle dera para diante a isto e destinara 5 millóns de euros para construir vivenda pública en Rodeiro, este Concello estaría en condicións de dispoñer de máis d'1 millón de euros para poder aportar cofinanciamento para ese investimento? Non. En segundo lugar, este Concello disporía de terrenos necesarios para que a Xunta veña a construir e destinar aquí 5 millóns de euros? Tampouco. Vostede, señor alcalde, no mes de abril reuniuse ca conselleira. Chegou ao pleno do mes de maio alabándoa por o ben que o atendeu
por o seu trato cercano e mesmo se dirixiu ao presidente como compañeiro dela e amigo para que llo trasladara. Dixo que lle puxera enriba da mesa outras opcións que valorarían, como, por exemplo, optar as axudas da Consellería de Infraestructuras para arranxar as vivendas dos mestres. Falou de axudas de hasta 50.000 euros por inmoble. En primeiro lugar, desde maio hasta novembro, solicitou vostede a desafectación desas axudas desas vivendas á Xunta? Tamén falou naquel pleno de incentivar a promotores a optar axudas de hasta 50.000 euros para rehabilitar ou adaptar inmobles destinados ao alugueiro durante 20 anos. Fixo algún traballo con promotores privados para informar desde que existían estas axudas? O único que fai vostede é pedir, cruzarse de brazos, esperar a que o resto das administracións veñan a Rodeiro, teñan ben a vir a Rodeiro e facer todo, absolutamente todo. Dixo tamén naquel pleno que non descartaba mercar algún solar para destinar a vivenda pública. Que avanzou desde maio a novembro neso? Porque hai un programa da Xunta do Instituto Galego de Vivenda e Solo para, precisamente, convenios para adherirse a adquisición de terreo para a construción de vivenda pública. E o plazo permanece aberto indefinidamente. Vostede fixo algún traballo neste sentido? Non, pero claro, que bonito queda pedirlle á Xunta 5 millóns de euros para construir vivenda pública no noso concello. Fala tamén de reforzar servicios básicos como a educación. Sorprendente. Sorprendente é de ter moita jeta. Precisamente a persona que desatende aos nenos, ao colexio e a toda a comunidade educativa que reclame que se reforcen os servicios de educación no noso concello. Preocupouse vostede se os nenos que están nas aulas teñen suficiente luz para poder recibir as clases axeitadamente? Non. Preocupouse vostede de se os nenos teñen frío no colexio? Non. Pero, claro, reclamarlle á Consellería que reforce os servicios de educación, eso sí, parecelle axeitado. Sanidade. Por o que se ve, salvo vostede, o resto dos veciños, desde logo, que nos consideramos perfectamente atendidos no noso centro de saúde. Oxalá nunca empeore a calidade da atención que recibimos. E fala tamén de incentivar, de pedirlle que incentive a creación de emprego. Home, resulta cando menos gracioso. Acaban de rematar un obradoiro de emprego para o que reciben preto de 500.000 euros da Xunta de Galicia. Eso non é incentivar o emprego, que eu sepa, fórmase persoas para despois para que estas persoas despois se incorporen ao mundo laboral. Ben, neste concello, a Xunta, a pesar de que vostede di que non, leva investido nos últimos anos. Vale, non hai máis que ver a reforma da Estrada da Bolada, non hai máis que ver o Parque do Río, etc. etc. Mesmo investimentos que superaron 2 millóns de euros, e ningún deles, si, neste concello, non me poña esa cara, e ningún deles figuraba nos orzamentos da Xunta, pero fixéronse igualmente. Eu asegúrolle, fíjese ben o que lle digo, que a Xunta vai facer máis cousas neste concello. Máis cousas, aínda que non aparezcan nos orzamentos e aínda que vostede non as traslade nesta moción. Pero tamén lle digo outra cousa. Se chegan esas cousas non é gracias ao seu traballo, senón gracias ao traballo dos meus compañeiros e compañeiras anteriores que gobernaron este concello. E despois tamén me fai moita gracia porque se compara vostede con outros concellos limítrofes como Rodé, como Dozón e Agolada. Pois con Dozón non se compare porque a Xunta está financiando 2 residencias públicas nesta provincia, unha delas en Dozón, ya gobernado por o PP, e outra delas en Fornelo do Montes, gobernada polo PSOE. Por consiguiente, quero lle dicir que non se trata nin de que sean concellos pequenos,
nin de que sean concellos de distinta cor política que a Xunta. Sabe de que se trata? Trátase de falta de traballo do señor alcalde, neste caso. Vale, trátase de falta de proxecto e de planificación. Trátase de que leva máis de 2 anos gobernando e non sabemos aínda cal é a súa folla de ruta, nin cal vai ser a súa folla de ruta do seu mandato, porque non a ten. Por iso non o sabemos. Polo tanto, eu xa lle digo que o Grupo Municipal do Partido Popular non pode apoiar esta moción. En primer lugar, porque consideramos que Rodeiro necesita doutras cousas a maiores destas que solicitan. Porque consideramos que vostedes non traballaron nin para saber cales son as necesidades reales dos veciños e veciñas de Rodeiro, para poder facer trasladar á Xunta unha moción realista. E tamén porque esta moción chega tarde. Como ben saben, os orzamentos da Xunta xa están aí para a súa aprobación. Levan tempo traballando neles. Non se lles ocurriu a semana pasada publicar os orzamentos ou así as partidas, como vostedes traen aquí esta moción con unhas cifras redondas que non sabemos de onde as sacan, amparadas en que, porque, en fin, é dicir, a Xunta de Galicia fixo o seu traballo, que elaboraron os orzamentos, cousa que vostede, señor alcalde, leva 28 meses gobernando este concello e non se molestou en traer unhos orzamentos a día de hoxe para a súa aprobación. A pesar de mentir a toda a veciñanza, non a voceira do Partido Popular, senón a toda a veciñanza de Rodeiro, descaradamente, en varias ocasións, dicindo que estaban traballando neles, mesmo públicamente en entrevistas de radio. Xa alá por mes de xullo do ano 2024, dixo públicamente que igual os traían en agosto. Este ano, no mes de xullo, volveu dicir públicamente que igual os traían en agosto. No pleno de setembro, pregunteille por eles, volveu dicir que estaban traballando neles. Son ben difíciles de masticar, pero realmente esas son as razóns por as que nós non podemos apoiar esta moción que nos traen a pleno. Si necesitamos de investimentos autonómicos no noso concello, pero, lóxicamente, o que non podemos é blanquear a súa incapacidade de xestionar recursos de outras administracións. Moitas gracias. Alberto Lamazares. Moi bons días a todos, a todas, e sobre todo ao público que normalmente carecemos del, así que é unha alegría. Bueno, señora Cati, despois da súa intervención previa ás miñas consideracións sobre esta proposta, pois facer varias mencións ao que vostede foi destacando. Cando vostede cita que ten o meu compromiso, aquí o que eu recollo unha percepción de que a Rodeiro, cando goberna a Xunta de Galicia o Partido Popular e cando goberna a Diputación de Pontevedra o Partido Popular, os recursos aos concellos que non están gobernados polo Partido Popular dependen da oposición. Porque vostedes estades aquí e a oposición está aquí en Rodeiro non para axudar aos veciños e as veciñas de Rodeiro. Están para condicionar os recursos que veñen para as veciñas e aos veciños de Rodeiro. E se eses recursos considera o Partido Popular que poden favorecer a xestión de quen goberna neste momento, vostedes bloqueanos, que é o que estades facendo de maneira sistemática en ambas administracións públicas, e ao cal non só lamentamos nós, como neste momento membros do goberno local, que non acaba lamentando a quen nos sufre, a quen padece a vosa maneira de facer política, son os veciños e as veciñas de Rodeiro. Porque co Partido Popular dáse unha curiosa paradoxa. Cando non gobernan, bloquean. E cando non gobernan, miran dos seus propios intereses para colocarse nas diferentes administracións públicas, tanto sexa na delegación da Xunta de Galicia en Pontevedra como na presidencia da Diputación de Pontevedra. E isto vou no corroborar con datos. Porque senón a xente pode dicir, home, parece que non lle gusta a Alberto Lamazares que haxa representantes de Rodeiro nas diferentes administracións públicas. E sí que me gusta, pero sempre cando eso favorece os intereses da nosa veciñanza, porque senón do contrario non nos vale para nada. Mais alá de
unhas publicacións de que orgullo que esta persona de Rodeiro chegue á NASA, pero se eso non aporta nada ao conxunto da veciñanza, pois alegrámonos moito, disfruta do teu tempo pola NASA e dalle recordos á familia. Así que continuamos con diferentes puntualizacións sobre a intervención de Cati, deixando esa xa en primeiro lugar. Cando vostede fala da residencia de Dozón, e que é tan lamentable a súa intervención que a vincula a este goberno, cando esa axuda para esa residencia de Dozón foi convocada cando vostedes estaban gobernando, que é unha liña de axudas que ven do mandato anterior que vos non solicitastes. En Rodeiro hai necesidades de centro de día, de atención social e de atención aos nosos maiores, lamentablemente. Continuamos. Vostede di que chega tarde esta iniciativa porque os orzamentos da Xunta están presentados. Os orzamentos da Xunta, para a súa información, ainda que non debería ser descoñecedor delo, ainda están no Parlamento e vai pasar o período de emendas as cales nós achegamos as nosas propostas a través da moción do Partido Socialista de Rodeiro, os grupos parlamentarios propoñen as súas propostas e incluso o Partido Popular no Parlamento probablemente presente tamén algún tipo de modificación aos orzamentos, polo cal estamos no momento estratégico e clave para que Rodeiro apareza para a Xunta de Galicia, sempre e cando non existise o bloqueo do Partido Popular. E vostede fala de tan só estas necesidades. Bueno, agora vou poñer eses datos encima da mesa a ver cales eran as necesidades do Partido Popular en anos anteriores, logo. Bueno, para os orzamentos da Xunta de Galicia tamén, para quen nos está escoitando, explicar que, lóxicamente, hai unhas partidas globales que poden actuar en diferentes concellos que non aparezan directamente no orzamento para o ano 2026, pero que pasa cando aparecen, como son, por exemplo, os millóns de euros que a Xunta vai invertir en Lalín. De feito, a noticia pon 42 millóns de euros, compromete a Xunta de Galicia nestes orzamentos. Iso quere dicir que nos orzamentos estes 42 xa son impepinables. A Lalín ainda lle pode tocar máis, como lle pode tocar algo a Rodeiro, lóxicamente. Pero isto xa é incuestionable. Lalín leva 42 millóns, Rodeiro leva 0. Pero podemos ir máis atrás para desmontar o que antes decía. Bueno, no ano 25, Lalín, co seu delegado territorial, volve levar, pois, 7,8 millóns de euros. E agora ímonos ao ano 23, unhos orzamentos da Xunta de Galicia presentada por Luís López en Lalín, donde a Xunta inclúe inversións iniciales por 35,7 millóns de euros para a comarca do Deza e Tabeirar Montes. Curiosamente, Luís López olvidouse de poñelo de que aparecera Rodeiro nos orzamentos da Xunta de Galicia. Reitero, son datos. Os orzamentos para o ano 2022 presentados tamén en Lalín o 20 de outubro do ano 2021 co mismo delegado territorial da Xunta de Galicia. Lalín copa el maior desembolso de la Xunta para el año 2022 de toda a zona. Orzamentos presentados en Lalín polo delegado territorial da Xunta de Galicia en Pontevedra. Curiosamente, Rodeiro, po ano 2021, presentado 24 de novembro de 2020, Lalín acapara las inversiones de la Xunta de Galicia en la zona para el año 2021. Bueno, o que sí que non vou é desarrollar todos os millóns de euros para que cada cousa da que van. Por exemplo, tamén para carreteras, tamén para medio rural, tamén para servicios e atención social, etcétera, etcétera. De feito, para ese ano 2021 a Xunta destinou 14 millóns de euros. Polo cal, aquí están os datos onde eu decía que cando o Partido Popular goberna as institucións bloquea, e cando non as goberna bloquea, e cando goberna, pois intenta ir traballando polas diferentes administracións, facendo os seus focos personales
para intentar, pois, ter espacios de poder. Como se consiguen eses espacios de poder? Pois da maneira contraria a como fai Crespo, porque Crespo, cando necesita unha residencia, un centro de día, presentas ali e dille aos seus: Lalín ten que aparecer. E cando imos nós, bueno, eu son xoven, se hai posibilidades por de ascender, pois esperamos un ano máis, porque a realidade é que temos un edificio polivalente aí, como a un palomar, que recibiu da Xunta de Galicia, que a inversión toda que ten este gran goberno que sabía das necesidades dos veciños e das veciñas, pois 200.000 euros alá polo ano 19 ou polo ano 20. Eso é todo o que conseguiu da Xunta de Galicia para un proxecto para o que Dozón conseguiu 1,5 millón de euros. Esas son as vosas grandes inversións. E despois tamén chama a atención que vostede, dentro do que destacou das grandes inversións da Xunta de Galicia, tuvose que ir a un parque. Unha trayectoria de goberno de 12 anos excelente, cunha gran xestión, já un traballo en canto a infraestructuras, a vivenda, a desarrollo de solo industrial. Vos sí que traballastes. Porque, quer dizer, os outros que levamos aquí 2 anos xa lle temos que ter dado a solución de todos os problemas que vos trouxestes a Rodeiro durante casi 40 anos que votastes gobernando. E agora nós, claro, nós temos que ter solo industrial, temos que ter vivenda, temos que ter parcelarias en todo o Concello, o centro de día acabado, as carreteras todas ben arranxadas. Nós, decir, home, eu entendo que vos sobre nós tedes gran estima, tedes unha consideración alta sobre a nosa capacidade de xestión e de traballo, pero non facemos maxia. Non podemos facer maxia. Se vostedes deixastes destrozadas as carreteras, que ven unha moción dentro dun pouco, por nós en 2 anos podemos ter todas arregladas. É dicir, traballamos moito, sí, pero non podemos facer maxia. O que un order fan en 12 anos é imposible que outros os arranxen nunha legislatura. E iso tense que dar de conta tamén a xente, que por algo vos estades na oposición, non polo ben que o fixestes. Iso tamén, o conxunto da xente tamén o sabe, porque normalmente un concello con un porcentaxe de votante ao Partido Popular do 60%, esa xente non deixa de votar ao Partido Popular de Rodeiro porque o faga ben. Que a ver se vos pensastes que a xente dixo, vamos lle dar un pouco de descanso ao noso partido, a xente do noso partido, porque de tanto que traballan, levan 12 anos traballando tan fuerte e tan arreo, vamos lle deixar 4 anos de descanso para que entren outros. Pero é tan triste o que vos facedes cos presupuestos da Xunta de Galicia, que tedes un proxecto aprobado de abril do 25 para a concentración parcelaria do Val de Camba e hasta o bloqueades. Este proxecto está aprobado. Proxecto de camiños secundarios e mellora de camiños principais e accesos a predios da zona de parcelaria tal, Val de Camba tal. 2.391.336 euros e nin eso sodes capaces de contemplar nos orzamentos da Xunta de Galicia, que a parcelaria facedela vós, que o proxecto aprobástelo vós, que estades esperando a que chegue un proceso electoral, autonómicas, para vir ali e dicirlle aos veciños, que é o que soledes facer tamén, que a parcelaria do Val de Camba, cada vez que veñen unhas eleccións, metedeslle un pouco de cartos. E mientras os que andamos por elas, os labregos e as labregas, hai xente en Río que ainda non ten acceso ás fincas. Por que non consignades tamén isto? Porque vos utilizades os orzamentos da Xunta de Galicia como un instrumento político ao vosso favor. E iso é triste porque a quen penalice son os veciños e as veciñas. E, pola contra, non sei hasta que rédito vos pode dar ese bloqueo continuo hacia Rodeiro. Non sei electoralmente que podedes dar conseguido. Nada máis, moitas grazas. Patricia Hermida. A nós non nos está sorprendendo a súa posición. Entendémolo e tampouco nos sorprende, como digo, porque vostede isto non lle pode importar demasiado todo o que aquí pedimos nesta moción, porque o lugar onde vostede vive, en Lalín, ese sí que está recollido nos orzamentos da Xunta de Galicia. Pero nós, como persoas que vivimos aquí, eu como unha rapaza nova que naceu en Rodeiro, que vive en Rodeiro, e que quere seguir construindo a súa vida en Rodeiro, temos un problema. E o problema é que a xente, como a min, está a verse obrigada a marchar, a buscar outras oportunidades noutras vilas e noutras cidades, porque aquí non contamos con servizos. É o máis grave que non temos acceso a unha vivenda pública nin a políticas que apoien ás persoas novas que aquí nos queremos quedar.
O maltrato da Xunta de Galicia non é unha sorpresa, senón que xa é evidente, é unha constante. Porque, miren, no 2018 quedamos fora dos orzamentos, no 19 tamén, no 20 tamén, no 21 tamén, no 22, no 23, no 24, no 25 e agora tamén no 26. O que estamos vendo non é un esquecemento casual, senón que é unha decisión política deliberada. Mentres outros concellos, como a Estrada, reciben partidas millonarias ou Lalín, que conta con investimentos concretos, Rodeiro segue sen aparecer nin nas notas ao pé de páxina dos orzamentos, que xa sabemos que invisten diñeiro, pero que non aparecen nos orzamentos, pero que tamén os están investindo noutros concellos, que sí que están aparecendo nos orzamentos. É evidente que hai un interese político detrás disto, como ben dixo Albert de Lamazares. Concellos como Silleda e Rodeiro, gobernados polo Partido Socialista, Agolada, gobernado polo Partido Anticorrupción e Xustiza, Cruces, gobernado por unha alternativa veciñal, queda sistematicamente excluído dos orzamentos da Xunta. E aquí tamén este ano lle temos que sumar o Concello de Dozón. Pero neste Concello, como xa falamos, se fora pouco, con apenas 985 habitantes, que si se beneficiou dos orzamentos da Xunta de Galicia no ano 2025, recibiu 1.500.000 euros para unha residencia da terceira idade. Mentre Rodeiro, con máis do triple de poboación, non lle dan nin dereito a ter un centro de día, porque, se non o saben, foi nos denegado polos seus amigos da Xunta de Galicia o pasado mes de outubro. E aquí sí que contamos cunha infraestructura, sendo conscientes de que temos que é necesario equipamento e rematar o edificio. Entón, isto deixa claro que non se trata nin de número de veciños nin de necesidades, senón dun criterio político que non ten justificación ninguna. E o rural, Rodeiro, non pode seguir sendo o último da fila, nin pode depender da cor política do goberno de quenda. Entón, nós témolo claro, que defendemos esta moción porque non queremos marchar de Rodeiro. Queremos traballar aquí, vivir e criar aquí o noso futuro. Pero para iso tamén precisamos que Rodeiro sexa avalado pola Xunta de Galicia. E nós, de verdade, que lle pedimos que reaccionen, se unan a nós, pensando no ben dos veciños e veciñas que estamos aquí representando no día de hoxe. Gracias. Cati Somoza. Ben, vou a ir por partes. En primeiro lugar, señora voceira do Partido Socialista, son eu a única persona que resido no municipio de Lalín, desta corporación municipal? Son eu a única? Non. Hai máis persoas que residen no municipio de Lalín, Camín. A súa compañeira Begoña, que hoxe se ausenta, tamén reside no municipio de Lalín. Vale. Eso o primeiro. O segundo, aclararlle ao señor Alberto Lamazares que nós facemos maxia. Decidimos nós onde se invirte, quen invirte e como se invirte neste concello. Claro que sí. Pois non temos ese poder de momento, non nos lo conferiu ninguén. Pero tamén lle digo unha cousa e pregúntolla. Máis de 2 millóns de euros en 2 anos da Diputación de Pontevedra para arranxo de camiños é bloquear? 500.000 euros para o centro de día é bloquear? Que sería de vostedes se non os rescatara constantemente a Diputación de Pontevedra? Que sería de vostedes? Que sería de vostedes? Prácticamente ningún solo euro destinado a arranxo de carreteras. Por outro lado, a obra do colexio, máis de 500.000 euros. Acaso non apareceu nos orzamentos da Xunta de Galicia? Vostedes que dicen que nunca aparece Rodeiro, eso non é verdade. Por lo menos, infórmense. E cando digo que chegan tarde con esta reclamación, non me refiro a que os orzamentos da Xunta xa estén aprobados. Refírome a que levan meses e meses traballando neles. E vostedes, díganme, cantas veces se reuniron con conselleiros? Con cantos conselleiros se reuniron? Cantos proxectos lle trasladaron á Xunta deste Concello? Vostedes pensan que chegar ali, que os atendan, vir para casa e que xa aparezca un investimento reflexado nos orzamentos para Rodeiro. Iso non é así. Os concellos que realmente se benefician e aparecen nos orzamentos da Xunta é porque os alcaldes se dedicaron a traballar, a ir,
a levar propostas concretas, ben traballadas, con base, fundamentadas, e non só ir para... Non se ría, señor alcalde, a mí non me fai gracia. Vostede ten moitísima falta de traballo e nós non lle imos, xa llo dixen antes, vale, blanquear a súa falta de traballo. Vale, que xa vostede non defenda a moción, ponlla na man a unha compañeira de partido. Vale, por que? Por que non a defende vostede? Por que? Non lle vale o corpo, porque sabe perfectamente que é o único responsable de que Rodeiro este na situación na que está agora mesmo. Moitas gracias. Alberto Lamazares. Quedoume unha anotación pendiente da anterior intervención, cando dixo que no centro de saúde estaban perfectamente atendidos, como ao servicio de pediatría, non? Os pais e as nais, os nosos pequenos e as nosas pequenas están perfectamente atendidas no centro de saúde de Rodeiro, xa por non me estender con respecto ao centro de saúde de Rodeiro máis, porque a proposta non está vinculada a eso. A última citación que lle fago é con respecto ao da Diputación de Pontevedra. A Diputación de Pontevedra, en que aspecto, salvo ao Concello de Rodeiro, de maneira diferenciada ao Concello de Dozón, a Golada, a Silleda ou aos 59 concellos de menos de 50.000 habitantes que ten a provincia de Pontevedra, que todos levan o mesmo tipo de axudas que nós. Se queremos citar algunha diferenciación con respecto á Diputación de Pontevedra, por se caso son líneas de axudas vinculadas a turismo, como pode ser aos 60.000 euros que leva o Concello de Lalín por a iluminación das aldeas de Nadal, é dicir, ou outros convenios ad hoc que se fan con diferentes concellos, cousa que con Rodeiro estáse á espera do primeiro convenio específico para unha necesidade deste Concello, como dixen agora mesmo, nada máis. Gracias, Alberto. Bueno, eu simplemente facer unhas aclaracións sobre unhas mencións que me decía Cati Somoza ao respecto, por exemplo, do edificio polivalente que solicitábamos 800.000 euros, sí, os 800.000 euros que nos denegou a Xunta de Galicia dos proxectos estratégicos, que se nos incluya aí. Esa diferencia do 1.167.000, que é o proxecto presentado na Diputación de Pontevedra, hai unha diferencia. Aí falta o equipamento. Evidentemente que ata os 800.000. É dicir, simplemente hai que ler o proxecto e ver que nese proxecto non iba o equipamento. Por lo tanto, hai un traballo feito detrás. Cando falamos de 800.000, é que son 800.000, non son 750, nin 700, nin 600. Son 800.000 para rematar o edificio e meterlle o equipamento. Vale, cando fala vostede de que o Rodeiro houve un obradoiro de emprego, hombre, faltaría máis. É dicir, se temos dereito a el, unha cousa son as axudas estruturais ou os orzamentos estruturais da Xunta, como pode ser para, sin duda, onde está limado e moi limado o proxecto da depuradora e sigue esperando. Son 3.300.000. Outra cousa é o obradoiro de emprego. O obradoiro de emprego son axudas lineales que saca a Xunta de Galicia e os concellos competimos nelas. Se temos dereitos e presentamos un proxecto decente, o pillamos. E se non, o veamos. É dicir, unha cousa son os proxectos, os orzamentos estruturais da Xunta e outra cousa é líneas de subvencións. Líneas de subvencións como pode ser a do plan Camiña, que lle corresponde xa directamente ao Concello de Rodeiro, que está designado o orzamento para o Concello de Rodeiro, pero non é que vaya nos orzamentos da Xunta nin que sea unha axuda. Acabámosla de pirear, sin duda, co carriño dos helaos, tamén, porque decir que o Concello de Dozón, como dixe Alberto Lamazares, e o Concello de Fernelos de Montes, pois tiña lle asignaron unha subvención o ano pasado, pois os anteriores compañeros do goberno municipal olvidáronse de pedir esa axuda. Non solicitaron axuda para residencias na provincia de Pontevedra. Por lo tanto, é dicir, bótenolo en cara, sino na próxima línea de axudas da Xunta de Galicia, bótenolo en cara se non solicitamos esas axudas, que sí creo que sí que van a sair. Vale.
Eu xa lle digo a Pepe Crespo moitas veces de Lalín, é dicir, Rodeiro é o último concello da provincia. Digolle, deixa pasar algo para arriba, pero non. É dicir, a Xunta de Galicia está empeñada en investir continuamente no concello de Lalín, continuamente, ano tras ano, e o resto dos concellos da comarca que temos tantos ou máis habitantes que ten o concello de Lalín, por sempre quedan a cero. Durante os últimos 20 anos, o concello de Rodeiro nunca apareceu nos orzamentos da Xunta de Galicia. Por lo tanto, cando fala, por exemplo, de que nos rescata a Diputación de Pontevedra gracias ao rescate, non. É que o que non saben os veciños de Rodeiro é unha cousa, señora Cati, que os orzamentos da Diputación de Pontevedra lle transfire o malvado Pedro Sánchez 200 millóns de euros, É dicir, e de que son? De que son os impostos, os orzamentos da Xunta de Galicia? De que son? Son dos impostos dos veciños de Rodeiro. 200 millóns de euros lles transfire o goberno do Estado. Por lo tanto, é dicir, non viña aquí usted decir que nos ven rescatar. Logo, a Diputación de Pontevedra, incluído o teu salario, rescato o goberno do Estado. Pois non corresponde, nin lle dá nin máis nin menos. Por lo tanto, pouco máis que añadir aí. É dicir, desde logo que decir que solicitábamos pouco, que as necesidades de Rodeiro eran escasas, presentando aquí unha inclusión de preto de 10 millóns de euros nos orzamentos da Xunta de Galicia, decir que solicitamos pouca cousa. Pois, para solicitar pouca cousa, usted non enumerou nada, absolutamente nada. Solamente enumerar unha cuestión. É dicir, a reforma integral da PO 533, Lalín Alto do Faro, os veciños de Chantada, desde o Alto do Faro a Chantada, ten a reforma integral feita, dende fai máis dun ano. Por lo tanto, nós imos seguir detrás. Haxo compromiso ou non, pero nos orzamentos non aparece. Bueno, esa é a cuestión sin duda clara que acabamos de ver. E falaba, por exemplo, usted tamén de vivenda. Se fixéramos algo con respecto a promotores privados, sí, por suposto que sí. Falamos con promotores privados para que fixeran investimentos no concello de Rodeiro, pero escapan, non estamos na obligación de forzalos a que invistan no concello de Rodeiro. A necesidade do concello de Rodeiro, a primordial, e este alcalde lle dixo á conselleira que lle poñía terrenos a disposición. Estábamos dispostos a mercar terrenos e poñerlos a disposición. Sabe o que pasa? Que sin un compromiso non imos mercar terrenos e deixalos aí. Que ten co concello de Rodeiro falar de promotores que ten que facer de promotor. Home, se a Xunta de Galicia inviste en outros concellos de Galicia, o lóxico é que invista en concellos, sin duda, que teñen necesidade de vivenda ou se califican como tensionados. Eso, desde logo que debería de ser eso. E unha cuestión máis que quería añadir. Que lle quería preguntar, sin duda, non añadir, que investimentos incluiría usted nos orzamentos da Xunta de Galicia? Porque se eran tan riquíticos, eu sí me gustaría que me contestara esa pregunta, porque non enumerou absolutamente ningún. Lle pasa a palabra. Gracias por a palabra, señor alcalde. Reitérolle a pregunta. Ríase. Pódese rir. Sabe por que me pasa a palabra? Quere que yo conte? Sí. Porque lle faltaba o apoio para a votación. Sabe? Como? Non estou dirixíndome a usted. Estou dirixíndome á ironía do alcalde que temos, á pillería do alcalde que temos, que pensa que nos trata de tontos o resto, pero bueno, tontos o xusto.
Gracias por a palabra. Unha vez que me dá a palabra, vou a intervir e vou usar a palabra. Sigue sin responderme. Fíxenlle varias preguntas. Vostede veu aí con unha letanía, pero eu volvolle a reiterar as preguntas que lle fixen. Se a Xunta decide investir os 3.300.000 euros da depuradora en Rodeiro e lle exixe o cofinanciamento do 20%, vostedes estarían en condicións de aportar os 660.000 euros que lle faltan? Sí, estamos dispostos. De onde os sacarían? Porque remanente non lles queda. Usted non se preocupe, buscaremos onde sacalos. Vale, lembrolle que aínda lle faltan outros 600.000 para rematar o proxecto do edificio polivalente. Sí, remataremos o proxecto do edificio polivalente e habría os 600.000 para a cofinanciación da depuradora. Bueno, perfecto. Igual lles chegaron logo algúns deses 2 millóns do Partido Socialista a ustedes para poder destinar a estos inmobles. Pareceme estupendo. Mire, solicitou a desafectación das vivendas dos mestres á Xunta de Galicia para poder actuar nelas? Claro. É que eu lle fixen unha pregunta sola. No, vostede cedeume a palabra. Eu, na miña exposición de motivos, formulei varias preguntas. Non se me deron respostas. Como me cedeu a palabra, porque faltaban 2 concelleiros para someter a votación a moción, vale, pois por esa razón estou facendo uso do meu turno de palabra, con lo cual eu estou formulando as preguntas. El se quere respóstamos en directo ou se non, respóstamos ao final, que faga como queira, eu neso non entro. No, solicitou a desafectación das vivendas dos mestres á Xunta para poder pasar a rehabilitalas e optar ás axudas de rehabilitación da Xunta de Galicia. Aderiuse o Concello de Rodeiro ao programa do Instituto Galego de Vivenda e Solo que oferta solo aos concellos para poder construir vivenda pública. Fixo algo de traballo, avanzou algo desde o mes de abril, que tuvo reunión ca conselleira neste sentido? Non. Por consiguiente, a nosa postura vai ser a abstención. O Grupo Municipal do Partido Popular, reitérolle unha vez máis, non pode blanquear a súa incompetencia para optar a fondos conseguir fondos de outras administracións para este Concello. Gracias. Votos a favor da moción? Abstencións? Queda aprobada por maioría. Pasamos a segundo... Por o voto de calidade do alcalde, non por maioría. Creo que por maioría. En este caso non, porque hai unha abstención. Hai unha abstencións. Por maioría. Vou a corrixir por maioría. 3. Moción do Grupo Municipal do Partido Popular relativa á demanda de accións ao Goberno local para a consecución do terreno necesario para o ensanchamento da pista municipal Carbuentes-Arnego como condición indispensable para a súa permuta coa Diputación de Pontevedra. Pasolle a palabra a Cati Somoza. Ben, o Concello de Rodeiro lanzou unha proposta en marzo de 2024, hai casi 20 meses, para que a Deputación de Pontevedra asumise a titularidade de certas pistas municipais co obxectivo de que dita administración provincial se encargase das mesmas e procedese a súa mellora pola manifesta incapacidade do Goberno bipartito para asumir o seu arranxo. Dita solicitude foi acollida de bo grao polo Goberno da Diputación e nomeadamente polo presidente Luís López, que fixo unha oferta privilexiada ao Concello de Rodeiro, aínda que lóxicamente baseada no escrupuloso cumprimento da normativa, que consistía no intercambio de 8 kilómetros desta estrada provincial Carbuentes-Arnego pola mesma lonxitude de vías provinciais que pasarían a mans do Concello, entre as que está desbotada a de Oseira por ser de carácter interprovincial. En todo caso, esa oferta contaba cunha condición amparada na legislación que consiste en que o Concello ten que adquirir, expropiar ou facerse cos terreos necesarios para poder ensanchar ese vial Carbuentes-Arnego ata os 7 metros.
xa que non tería sentido que a Diputación se fixese cunha estrada de 4,5 metros cando o resto das súas estradas teñen a antedita anchura por funcionalidade e tamén pola súa propia normativa. Pero desde o PP de Rodeiro temos que denunciar que esta proposta do Goberno local, e nomeadamente do alcalde José Luís Camiñas, non está a avanzar pola exclusiva responsabilidade do Goberno bipartito, porque non fixo nin un só avance, nin xestión, nin tramitación para a consecución dos terreos que permitan o ensanchamento da pista Carbuentes-Arnego, que é un requisito previo e imprescindible para que haxa a permuta de vías coa Diputación de Pontevedra, e as mesmas poidan ser mantidas axeitadamente tras os 30 meses de abandono por parte do Executivo PSOE Unidade por Rodeiro. Ante esta situación de absoluta inacción desde que se formulou a proposta na primavera de 2024, desde o PP temos a sospeita de que o Goberno local non lle interesa dita permuta e só busca emprender un novo episodio de confrontación cunha administración gobernada polo noso partido. Pero se viron sorprendidos pola xenerosa oferta do presidente da Diputación e agora non sabe como manobrar para prexuízo dos veciños de Rodeiro. De feito, nestas últimas semanas e ante as críticas que lle formulamos desde o Partido Popular por o seu pasotismo e abandono deste tema, o alcalde limitouse a poñer desculpas coa estrada de Oseira, a de Negrelos Pedroso, teorías da conspiración sobre discriminacións ou suposta falsa imposibilidade de que o Plan Xeral permita tramitar eses ensanchamentos, feitos xa con anterioridade en outras zonas do Concello, como, por exemplo, no acceso ao lugar de Castugares, entre outros. En definitiva, creemos que o Concello de Rodeiro ten unha oferta de permuta por parte da Diputación que é única na provincia e o Goberno bipartito non sabe como reaccionar nin como xestionar a tramitación dos terreos necesarios. Por iso, desde o Partido Popular, insistimos en que é imprescindible que o Concello consiga os terreos necesarios para ensanchar a estrada Carbuentes-Arnego antes de transferirlla neste proceso de permuta á Deputación, xa que, por normativa e funcionalidade, todas as vías provinciales teñen que ter a mesma anchura e as mesmas medidas que Rodeiro Oseira. Así, os populares queremos instar ao alcalde e ao goberno local a poñerse a traballar nesta cuestión e lembramos que xa puido ter moito avanzado, agora que se preocupa polos plazos nos medios de comunicación, nos 20 meses que van desde que fixo a proposta e, en todo caso, sen ter que ver con esta permuta, tamén pode proceder ao arranxo inmediato desta pista se quere deixar de castigar os veciños de Carbuentes e Arnego, porque a vía é, actualmente, da súa competencia. Por todo elo, o Grupo Municipal do Partido Popular propón a adopción por parte do Pleno da Corporación Municipal de Rodeiro dos seguintes acordos. Primeiro, que o Concello de Rodeiro inicie de maneira urxente o procedimento para a consecución dos terreos necesarios para o ensanche da pista municipal Carbuentes-Arnego como requisito previo e imprescindible para poder executar a oferta de permuta de vías locais e provinciais proposta pola Deputación de Pontevedra co obxectivo de mellorar o seu mantemento e a funcionalidade da rede de estradas do noso territorio. En segundo lugar, instar ao Concello de Rodeiro a que, en caso de que decida acometer, en virtude das súas propias competencias, a mellora da estrada Carbuentes-Arnego, se realice co correspondente ensanche ata os 7 metros para reforzar a seguridade viaria dos veciños e usuarios e para non cercenar as posibilidades dunha futura permuta de vías coa Deputación de Pontevedra. Ben, pois traemos este pleno esta moción porque entendemos que é de interese xeral para o noso Concello. Falamos dunha cuestión que non é partidista, senón puramente práctica, a necesidade de que Rodeiro avance na mellora da súa rede viaria e, concretamente, na estrada provincial que une Carbuentes con Arnego. Hai case 20 meses, como vi a moción, o propio Concello formulou a proposta da Diputación para que esta asumise a titularidade ao mantemento de algunhas vías municipais. A Diputación, despois de acoller de bo grao esa idea, fixolle esta oferta excepcional, consistente na permuta de vías, isto é, cambiar un tramo de vías municipais provinciais por un tramo de vías municipais, co fin de poñer a disposición dos veciños e veciñas unha vía que responda ás súas necesidades e tamén coa idea de garantir un mellor futuro da mesma. Esa oferta de Diputación, presidida por Luís López, incluía unha condición lóxica, que o Concello adquirise ou xestionase os terreos necesarios para ensanchar a estrada Carbuentes-Arnego ata os 7 metros. Unha anchura
que exixe a normativa das vías provinciais e que, ademais, se necesita para este vial, posto que por el transita diariamente bastante tráfico pesado. Non estamos, pois, ante unha imposición arbitraria, unha condición técnica e legal necesaria para que a estrada poida ser considerada provincial e para garantir a seguridade viaria dos veciños e veciñas. O que pedimos con esta moción é sinxelo e é de sentido común, que o Concello poña en marcha con urxencia os trámites administrativos e xurídicos necesarios para conseguir eses terreos, porque levan 20 meses de inacción. Tempo perdido que podería terse aproveitado para avanzar no proxecto, negociar con propietarios e cumprir os requisitos exixidos polo ente provincial. O que non se pode aceptar é que unha oportunidade tan positiva para Rodeiro se perda por pura parálise política, é dicir, por falta de traballo. Esta permuta non só sería beneficiosa para o Concello, porque permitiría que unha administración con máis medios, como é a Diputación de Pontevedra, asumise a mellora e o mantemento da estrada, senón que tamén sería beneficiosa para os veciños e veciñas, que, ademais, están fartos de demandar unha vía adaptada aos tempos e ao tráfico diario que circula por ela. Polo tanto, non estamos a falar dun capricho do PP, nin dun capricho da Diputación de Pontevedra, estamos a falar de unha obrigación institucional, a de garantir os servicios de calidade e unha rede viaria segura e funcional. E, por tanto, pedimos o apoio de todos os grupos para apoiar esta moción e iniciar de maneira urxente o procedimento para a consecución dos terreos necesarios para executar o ensanche da estrada ata os 7 metros, ben sexa para completar a permuta coa Deputación de Pontevedra ou, no seu defecto, para que o Concello acometa a mellora directamente. Gracias. Bueno, por onde empezo? Moi fácil. Cati, eu lle pediría que retirar esta moción porque é unha moción sin sentido, que non trae sentido ningún este pleno. O primeiro, mentir está mal, pero humillarse mentindo tamén está mal. E vamos a empezar polo inicio. O inicio como comenzou esta proposta á Diputación de Pontevedra. Fai aproximadamente 2 anos, o Concello de Rodeiro, mediante o alcalde e o grupo de goberno, recibiu ao presidente da Diputación e o recibiu con todos os honores como presidente da Diputación e sabendo que era un cambote e queríamos que fora un cambote de pro. É dicir, eso, dende logo, desde o minuto 1. Vale, diferentes partidos, pero un obxectivo, que Rodeiro estivese no mapa da provincia de Pontevedra. Despois de firmar aquí nesta silla no libro de honra, nos sentamos con el no despacho da alcaldía, alcalde e tenente de alcalde. E unha das propostas, é dicir, teño que dicilo así, que unha das propostas que lle fixemos foi a transferencia á Diputación por parte do municipio, do Concello de Rodeiro, pois a Diputación de Pontevedra desta estrada, porque considerábamos clara para que fose unha estrada da Diputación de Pontevedra, o cal, presidente, usted a calificou de ocurrencia esta proposta. Ocurrencia. Dixo, eso é unha ocurrencia, vosa. Así tal cual. Bueno, pois a raíz desa ocurrencia, presidente, non nos quedou outra máis que no mes de marzo presentar unha moción ao Concello de Rodeiro e incluir 18,7 kilómetros de estradas municipais para transferir á Diputación de Pontevedra. Vale. Esa ocurrencia tivo o apoio mayoritario e lle demos traslado á Diputación de Pontevedra, o acordo plenario. Por lo tanto, esa mesma ocurrencia, pois lle solicitamos unha reunión ao presidente da Diputación para falar de tal caso, destas transferencias a estas vías, e o presidente me recibiu nos últimos días do ano pasado, do 2024. A proposta do presidente non era a proposta da moción, evidentemente, porque unha proposta da moción
sin duda que sería moi bo para o Concello de Rodeiro e sin duda que incluso para o seu presidente para fortalecerse músculo no seu Concello. Non teño ninguna dúbida. Vale. Pero ante o servicio que se lle podía dar aos veciños de Rodeiro, collendo estes 18,7 kilómetros, pois sería imprescindible para o seu desarrollo e a súa vida cotidiana. Vale. A proposta, o día que me recibiu, por eso digo eu que a moción non ten casi nin per nin cabeza, Cati Somoza, a petición, e se non vai haber que poñer unha grabadora nas reunións, porque eu estou disposto hasta poñer unha grabadora se fai falta. Mire, usted fala aquí de 7 metros de ancho na transferencia dos terreos, é dicir, en poñer os terreos a disposición. O que me trasladou o presidente, pois xa non eran 7, que eran 9. É dicir, dentro da moción, polo menos, falen entre vostedes. O presidente me dixo que había que poñer 9 metros a disposición do Concello, da Diputación. Polo tanto, punto 1, falen un pouquiño máis, porque a petición xa foron 9 metros. Vale. Usted, o que me traslada o presidente nesa xuntanza é que só accede por ser do Concello del e ser de donde é a unha permuta e que cambiemos kilómetro por kilómetro. O Concello de Rodeiro, o alcalde chega ao Concello e o grupo de goberno lle plantea a posición, e a posición nos poñemos todos a traballar nela, todos, absolutamente todos, e lle cambiamos 8 kilómetros escasos, creo que faltan 900 metros para reunir esa estrada, para reunir os kilómetros para esa permuta. Vale, a cuestión é que lle damos traslado con un informe técnico e todas as posicións que temos a disposición e donde a mellora que lle podemos trasladar nesta permuta é donde máis beneficiados salen os veciños de Rodeiro. E pasados unhos meses nada se sabe, absolutamente nada se sabe destes informes que se lle envían á Diputación de Pontevedra, absolutamente nada se sabe, e lle envía este alcalde unha carta pedindo o desbloqueo e unha xuntanza para esta estrada. O presidente nos contesta que a carretera que vai dende Couso ata o límite con Ourense que non entra. Pois outros kilómetros non hai para transferir. Por lo tanto, vostede aquí, para permutar, por lo tanto, vostede aquí, nesta moción, mándanos poñer a disposición os terreos cando estamos empezando a casa polo tellado, sin saber absolutamente nada de unha permuta se vai aceptar, se non vai aceptar. Por lo tanto, esta semana, presidente, vai a recibir unha carta por parte deste alcalde para que o reciba e desbloquee dito asunto. Esta semana mesmo lle vai dar un plazo para ter unha xuntanza con este alcalde e desbloquear isto. Non enredar. Agora, volvemos ao principio. Eu, desde logo, cando calificou de ocurrencia e naquela xuntanza, eu teño que decir así, tenente de alcalde, casi salimos humillados os dous daquela reunión, pero tamén pasamos por parte do presidente da Diputación naquela xuntanza. Fomos pasando e fomos tentando a ver se isto vai collendo algo de traza. Sabíamos do dolor das pasadas eleccións municipais que pasará a oposición e perder o goberno local, pois que era duro, pero dixemos, a ver se pasado o tempo, pois isto lle vai pasando. Non lle pasou e nos quedamos caquelo, que o calificou de ocurrencia. Agora que pasa? Que se quere subir ao barco, mediante unha moción, mediante unha proposta do Concello de Rodeiro e a que poñamos a disposición os terrenos se non hai permuta todavía. Bueno, pois se non lle chegan os kilómetros, eses kilómetros colle os outros e seguimos adiante. Alberto Lamazares. O do Partido Popular é curioso. Se algunhas zonas
estaban, se cada ainda máis abandonadas co conxunto do Concello de Rodeiro, pois podría ser a parte sur, Arnego, Carbuentes e máis lugares por esa zona. Era unha zona que xa non tiña ni unha carretera que fora pois digna para os tempos que estamos, que cumprira unhas medidas pois suficientes, que tuvera unhas mínimas medidas de seguridade, porque hai zonas hasta que son peligrosas cando se cruzan dous coches, canto máis cando te cruzas cun coche ou cun camión, etc., ou cun trator. É dicir, era unha zona abandonada. E agora o Partido Popular quere recoller como que están mirando algo daquela zona, recollendo unha iniciativa deste grupo de goberno. É como se eles nunca gobernaran, porque a Diputación leva existindo moitos anos, de feito foi gobernada polo Partido Popular moitísimos, de feito Louzán era íntimo amigo do alcalde de Rodeiro, Luís López, mas nunca unha iniciativa decente chegou para os veciños de Carbuentes e Arnego, hasta que este goberno, como dixo o alcalde, nos reunimos co presidente da Diputación e aínda descalifica a propia iniciativa, como se acaba de mencionar. Foi un tema algo curioso. Hai aquí un goberno mirando por unhos veciños e hai outro veciño de Rodeiro que descalifica unha proposta. É dicir, aí a verdade é que sí que nos sorprendemos moito. Pero claro, como mirar polos veciños ao final está ben, e os veciños síntense agradecidos, claro, o Partido Popular dixo, home, se cadra non está tan mala iniciativa que nos presentan, non a imos facer, pero vamos intentar comprala e darlle a volta á situación. Eu teño vos que dicir, como noticia, que cando os diferentes grupos nos presentamos ás eleccións, pois falamos con goberno de administracións superiores que son dos nosos mesmos partidos políticos ou afíns e preguntámosles sobre se chegamos a gobernar Rodeiro que podería pasar con certas situacións. E teño vos que decir que se o Partido Popular de Rodeiro, mientras gobernarades, fixarades esta mesma proposta ao goberno do Partido Socialista e do Bloc do BNG na Diputación de Pontevedra, Carbuentes xa tiría unha mellor estrada. Porque habería un goberno que ante unha posición de xustiza, como é a conexión, a salida de Rodeiro hacia Dozón, e tamén porque o simple feito de que Rodeiro ten menos quilómetros proporcionalmente falando co resto de concellos da provincia de Pontevedra, pois está claro que eses veciños xa terían un mellor acceso. Claro, goberna o Partido Popular a Diputación, pero nós dixemos, bueno, pero é de Rodeiro, polo cal, aínda que o Partido Popular nunca accedeu, unha persona de Rodeiro pois pode acceder a mirar polos intereses desa zona concreta, volvendo mencionar a xustiza e que cai de queixón dar un mellor acceso. Bueno, ao final, para entrar ao debate o Partido Popular, pois accede a facer unha contraproposta. O normal sería coller a carretera e adecentala, firmar un convenio específico con Rodeiro e adecentar esa carretera como en Vigo, Sarrela, Balaídos. Este ano se presupuestan a Diputación de Pontevedra máis de 5 millóns de euros. E para aí non pasa absolutamente nada, a pesar de que é un concello rico e de máis de 200.000 habitantes ou non sei os que ten. Cando a Diputación de Pontevedra está para mirar dos concellos pequenos. Polo menos na nosa normativa é o que aparece. Na normativa das Diputacións é o que aparece. Pero con Vigo non hai problema. Ir ali, millóns para aquí, millóns ou centos de miles de euros para o cine tamén de Vigo, etc., etc., porque para aí non faltan convenios. Vale, pois nós propoñemos eso. A Diputación dinos, bueno, hai que poñer os terrenos a disposición. E falamos e dicimos, bueno, pois habrá que poñer 100 e pico mil euros porque os vecinos de Arnego e Carbuentes merecen. E estamos a disposición de poñer, de facer, executar a expropiación, o proceso todo, e poñer os cartos, que é o máis importante, que ao final o proceso ainda ten máis capacidade administrativa a Diputación que a nós para facer este traballo. A Diputación levalle 10 días.
a nos vai nos levar bastante máis tempo. Pero se é polos cartos, nós estamos dispostos a compensar esa parte do valor da expropiación. E agora o Partido Popular, como por a zona esa non quere mirar, agora vennos cunha iniciativa na cal quere que votemos que se expropien os terrenos pero vostede viu o proxecto, viu que zonas hai que expropiar, para onde, pero vostede de que está falando? Cando a Diputación de Pontevedra non accedeu a asinar ningún tipo de acordo, non accede de ninguna das maneiras a levar este proceso adiante, non hai ningún proxecto, ningún anteproxecto, non hai nada, porque non accede e quere que expropiamos. O ollo. Ou quere que expropiemos para que despois nos veña a Diputación de Pontevedra a decirnos que nesta zona había que expropiar máis pola zona de arriba porque non cumple calquera tipo de medida que se inventen ali en Pontevedra con tal de botarnos tamén o proceso de expropiación abaixo. Se queren acceder ao proceso, contesten os requirimentos, as cartas, ou díganlle a Diputación de Pontevedra, vostede como voceira do Partido Popular de Rodeiro, dígalle a Diputación de Pontevedra que acceda e conteste os comunicados e as cartas que ten alá e as propostas que ten alá, se poña a negociar no caso de que queira executar algo para diante. Como intención non tedes ninguna, pois presentades unha proposta, como dixo o alcalde, a Diputación pide 9 metros e vostedes na proposta xa poñen 7, que é para que xa haxa problemas. Ou foi un erro? Bom, quero dicir, se foi un erro, pois é un erro asumible, é dicir, todos nos equivocamos. Pero vendo a idea da proposta, para min xa é nada, vamos a aprobar unha iniciativa na cal obliga ao Concello a expropiar 7 metros e despois que veña a Diputación de Pontevedra que non chegan os 7 metros que exige 9. Bueno, o acá foi un erro, non o sei. En definitiva, señora Cati, que proposta nos trae aquí cando falta o paso anterior que a Diputación de Pontevedra conteste e se poñan a traballar os técnicos que a posibilidade de chegar a un acordo no cal o Concello de Rodeiro poña o valor da expropiación que se ali houbera unha persona que verdadeiramente quixera mirar por Rodeiro facía un convenio, arrelaba, gastaba 800 ou 1 millón de euros ou 1.200.000, arrelaba e deixaba arrelada e punto. Poñíamos no cruce da carretera do Seira, carretera arranxada por Luís López. Sería a única placa que se colocaría neste mandato, pero se facía falta colocámosla. Se é polo mérito, poñémosvos unha placa ali, que poña Luís López ano 2025-2026 arranxo da carretera de Arrañés ou a Arnego Carbuentes. Sin máis. Cati Somoza. Señor alcalde, señor voceiro de Unidade por Rodeiro, vamos a ver, o señor alcalde, en primeiro lugar, non falou para nada do ancho da carretera. Falou do acordo de cando se reuniu co presidente, das veces que o recibiu, do que falaron, do que deixaron de falar, de poñer unha grabadora, en fin, do que se lleveu a cabeza, pero, desde logo, realmente do que se pide na moción non falou para nada. Despois de escoitalos os dous, chegamos á conclusión do que xa sospeitábamos e que xa algún veciño e veciña nos trasladou. Aquí non hai un problema técnico nin legal, hai un problema de vontade política. Sinceramente, despois de escoitalos, xa nos fai dubidar das súas intencións reais desta permuta. Sí, non menea a cabeza. Algún veciño xa nos comentou que vostedes non queren sacar adiante esta permuta. O único que lles interesa a vostedes é meter o dedo no ollo ao presidente da Diputación e concelleiro deste concello. Vale? E despois de escoitalos hoxe, desde logo, que a min tamén é o único que se me ven á cabeza. Do contrario, non se entende que 20 meses despois non se fixera ningún só trámite, ningunha reunión cos propietarios, ningún avance mínimo. Cando falamos de 7 metros, falamos 7 metros a capa de rodadura. Evidentemente, quedan os 2 metros de cunetas ao lado. Eso non cabe ningunha dúda, calquera vial o ten que levar. Vale? Pero, repito,
A Diputación ofreceulle a Rodeiro unha oportunidade única, que vostedes están dispostos a deixala pasar por puro sectarismo político, por o que vexo, vale? Pois ben, que quede claro que o Partido Popular non vai ser cómplice de que polo seu capricho personal perxudiquen os veciños de Carbuentes e Arnego, vale? Nós estamos convencidos de que ao mellor non é preciso nin siquiera facer unha expropiación, vale? O que se necesita é xestión e diálogo cos veciños, vale? Estamos convencidos de que a maioría dos veciños e veciñas de Carbuentes e Arnego estarían dispostos a ceder gratuitamente eses pequenos anacos de terreno con tal de que se lle mellore a carretera e de que se lle dé o ancho suficiente, vale? Porque son conscientes da importancia que ten esa mellora para as súas vidas, para as súas explotacións e para a súa actividade económica. Polo tanto, bastaría con facer esas xestións, con falar coa xente, con tramitar as cesións voluntarias, e o que fan, iso é o que fan outros moitísimos concellos con total normalidade. E tamén é o que se fixo neste concello en anteriores mandatos tamén con total normalidade. Polo tanto, póñanse a traballar e deixen de confrontar. Bueno, o que está claro é que, como dice vostede, falta bondade política. E a bondade política que eu dixen que nun inicio foi calificada como foi calificada por parte do presidente como ocurrencia, é certo que falta bondade política, porque nós lle mandamos unha proposta á Diputación de Pontevedra que foi a Diputación de Pontevedra unha proposta de permuta para recibir viais provinciais pola estrada das Devesas Carbuentes a Arnego. E foron as estradas que vai dende a Portela a Vilafrío, dende o Cru de Perros a Vistuíde e dende Couso ao límite con Ourense, o cal foi rechazada. Déixese primeiro de falar de terreos e vamos falar de permuta, porque eu día que é certo que nun inicio, eu xa dixen que isto non saía pa diante ni de broma, porque bondade política non había. É certo que cando mantiven a xuntanza o pasado ano, por viñen con unha sonrisa cara a casa. E así lle comentei aos meus compañeiros de goberno. Dixen, pois mirade, fixen o presidente esta proposta. A verdade é que pode ser que viñen convencido de que iba a sair adiante. Vale, nós fixemos o noso traballo, enviamos uns informes técnicos con unha proposta de permuta por esterviais e, dende marzo, ata que lle enviamos unha carta ao presidente coa premura, oye, xa pasaron 6 meses, xa é hora de que nos conteste, nada se soupo. Estaba ali. Vale. Con respecto aos terreos que vostede fala, eso xa por aí. E sí que na seguinte carta rechaza dende Couso o límite con Ourense. A mí sí me gustaría saber, e que me conteste, pero claramente, Cati Somoza, que me conteste claramente que vial provincial pretendía permutar usted ou o Grupo Popular. Díganos, porque a nosos kilómetros non nos chegan se rechazamos o de Couso o límite con Ourense. Ese está rechazado nunha carta que me contestou aquí o presidente da Diputación. Ese que non lle vale. Vale? Pois dígame vostede que vial quere permutar se non é ese, porque nós outros non nos temos, e si me gustaría que o aclarara neste pleno. Que vial conta permutar o Grupo Popular de Rodeiro pola estrada de Carbuentes? Que viais pretende permutar? E lle pasa a palabra outra vez. Moitas gracias pola palabra. Non vai volver deixar intervir o pleno dirixo eu. Bueno, pois moitas gracias pola palabra, todo en detalle. Mire, eu acabo de facer o nome do pai, porque dice que vostede dice, e dice públicamente, non lle importa nada mentir a todo o mundo, e menos nun pleno, dice que desde a reunión
de finales do ano 2024 nada se soupo do tema, cando vostede e o tenente alcalde trataron este tema en 2 ocasións co presidente da Diputación e por o tempo que lles deu a gana, en 2 ocasións. Polo tanto, non diga que non soupo nada do tema. Porque vostede, cando non escoita o que quero oír, nunca se dá por respondido. O sea, xa lle poden responder ainda que sea 20 veces, porque, como non lle responderon o que lle interesa, pois resulta que non se soupo nada do tema, dice. Vostede é capaz de dicir que non tratou en 2 ocasións este tema co presidente? É capaz de dicilo aquí no pleno? Porque, vamos, é alucinante. Vale. Hai vontade da permuta. Evidentemente, a estrada de Oseira non se lle pode tocar, porque é unha estrada interprovincial que comunica 2 provincias, das poucas provinciales que comunican 2 provincias, e xusto é na que vostede quere actuar. Hombre, non me fastidie. Vostede trasladoulle á Diputación algunha outra oferta formal de permuta? Non. Vostede mismo dixo que o presidente lle dixera que tampouco tiña por que ser quilómetro por quilómetro. Tratou de negociar a permuta sin esa estrada de Oseira? Tampouco. Vostede, perdone que yo diga, pero non traballa. Vale. Entón non pode conseguir cousas. E así estamos. Así estamos e así seguiremos, señor alcalde. Dáselle moi ben botarlle a culpa aos demais e colocar a pelota no tellado alleo. Sabe? Pero isto pásalle por unha cousa: traballo, traballo e traballo. Vale? Traballar por os seus veciños, que é para o que está aí. Vostede e o equipo de goberno, e tamén a oposición, por suposto. Gracias. Non me contestou a proposta que lle fixen. Que proposta de permuta ten o Grupo Popular a maiores das estradas Portela-Vilafrío e Cruz de Perros Vistuíde? Non o contesta porque non se quere meter en líos. Non os hai. Non hai outro quilómetro que lle ceda ao Concello, que asuma o Concello de Rodeiro. A miña seguinte pregunta é: son suficientes as estradas Vilafrío, Portela, Cruz de Perros Vistuíde como permuta pola estrada as de Besas Carbuentes Arnego? Son suficientes? Vou ser breve, porque en realidade, esa é unha cuestión sí que é interesante a proposta do Partido Popular, porque en política, cando algo se considera que non está ben feito, hai que ter unha alternativa, hai que ter unha iniciativa, hai que ter unha proposta. E se vos considerades que falta que unha das carreteras que propón o goberno municipal a permutar, porque vostede hoxe aquí está como portavoz da Diputación de Pontevedra, podemos nos dirixir así a vostede, non está sendo portavoz do Grupo Municipal Popular de Rodeiro, nin querendo representar os veciños de Rodeiro, e moito menos aos de Arnego e Carbuentes, que nunca nada por iles fixestes, senón o que está intentando sendo portavoz da Diputación de Pontevedra, porque hasta é tamén curioso que parece hasta que utiliza información ou datos do propio ente provincial. Non sei se o propio ente pasa todo tipo de información a todos os concellos, tanto sexa da oposición, de goberno, etc. Pero volvendo ao tema importante, é dicir, vos sí que podedes aportar algo con respecto a se se considera que de couso a Oseira esa non pode ser permutable, facede vos a vosa propia iniciativa, tal e como vos está instando o alcalde. E senón, tamén sumo outro tipo de proposta. Se con Vigo se asinan convenios específicos, por que non se asina un convenio específico e seguimos nós ca titularidade? A Diputación vai gastar o mesmo. É dicir, destinar
unhos cartos nun convenio específico con Rodeiro para desanchar e mellorar esa vía. É dicir, eu xa non habría nin que permutala, nin que expropiar, nin que tal. O Concello pode seguir mantendo a súa titularidade e a Diputación de Pontevedra elabora un convenio específico para a súa mellora. E digo específico porque, claro, vostede pode nos salir que hai outros planes nos cales se pode invertir en pistas, pero é que o resto dos veciños tamén necesitan as melloras, seguir investindo en melloras, en diferentes melloras. Ou, senón, como estaba dicindo tamén o alcalde, bueno, acoller esas. Sacamos a carretera do Seira e acoller esa diferencia. A Diputación de Pontevedra ou o Concello de Rodeiro da Diputación de Pontevedra e permutar, aínda que haxa unha diferencia en kilómetros, porque se queremos tanta xustiza en canto na proposta, en canto a kilómetros, non sei por que non pode haber xustiza a nivel provincial dos kilómetros de carreteras que ten que dispoñer cada concello, porque nós temos moitos menos proporcionalmente ca media. Polo cal, non sei por que a xustiza se mira sempre desfavorecendo aos veciños de Rodeiro. Vamos a mirar a xustiza, pois, por outro lado. Cantos kilómetros por kilómetro cuadrado ten Rodeiro, cantos kilómetros de carreteras ten o ente provincial? Por moitos menos ca media, equiparádenos ca media, collede que máis carreteras para ser como os outros. Eso tampouco ides facer, porque claro, é dicir, isto é moi curioso. O Partido Popular pon un presidente do interior para que os de interior estean contentos e os cartos mandalos para o sur. E así están todos contentos. Os do interior, porque, ostra, teño o presidente aquí da comarca do Deza, un concello pequeno, como poderán ter a Diputación de Pontevedra, un concello, un presidente dun concello de 2000 habitantes, tal, estratégicamente non se entende? Home, é dicir, nós temos o presidente e ao mando dos cartos ten a vicepresidenta de Vigo e ao vicepresidente de Pontevedra. Bueno, así máis ou menos considera o Partido Popular que todo o mundo pode estar contento. Nós poñemos a imaxe e eles collen os cartos. Moitas grazas. Cati Somoza, repítolle, gustaríame saber se chegan a permuta de a Estrada Vilafríu a Portela e o Club de Perros Bistuide. E, por outra banda, vostede di que hai unha cesión voluntaria dos veciños e se faltan, en caso de que na cesión dos terreos, en caso de que o 80% estea disposto a dalo, a cedelo e o outro 20% non, que pasaría? Hai que expropiarlles? Sabe que non está contemplada a ampliación de viais no Plan Xeral Municipal? Sabe que entrar nun catálogo de carreteras, metela nun catálogo de carreteras esta vía para a súa rápida expropiación, pois ao mellor calquera veciño a pode botar abaixo solamente esta carretera? Sabe eso? Eu creo que fixo un traballo moi cativo Cati Somoza presentando esta moción. Pero sí, o máis importante de todo, dende logo, que é saber si, porque nós non temos esa información, si chegarían para permutar e ir avanzando os viais dende o Club de Perros ata Bistuide e Portela Vilafríu, dado que dende Couso ao límite con Ourense non é posible. Grazas. Cede unha palabra? Vale. Mire, en primeiro lugar, vostedes deben ser os únicos, e non son eu aquí a defensora ninguna, non teño que vir eu aquí a defender ao presidente nin a ninguén, pero deben ser os únicos alcaldes que non están contentos co xestión do presidente da Diputación. Deben ser os únicos de toda a provincia. Poden falar co resto de alcaldes da provincia e todos, absolutamente todos, eloxian o traballo do actual goberno da Diputación de Pontevedra, porque nunca tantos cartos chegaron aos concellos. Nunca, absolutamente nunca. Sabe o que facían antes cos cartos que agora están destinados a infraestructuras deportivas dos concellos? Saben o que facían? Quere que lle lo diga eu? Sí, por favor. Por favor. Bueno, entón, o que íbamos, porque ao final debatimos moito e non debatimos nada, non se centraron para nada no tema da moción. A moción o que leva é traballar na consecución dos terreos. Reuníronse con algún... Siga, por favor. Que é o que lle fai gracia?
da miña intervención. Siga, por favor. Siga, por favor. E que iban nos decir o que iban facer por tema de deportes, e como non debe saber tamén o que ten. E fixo unha gracia, porque facer tanta evolución para non acabar dicindo nada, fixo unha gracia, non pasa nada, tampouco. Non é unha falta de respeto. Si, é unha falta de respeto. Estáse rindo de unha voceira, da intervención dunha voceira. Sabe, estánse rindo dunha voceira. Son vostedes... Bueno, non quero dicir a palabra. Non a vou a dicir, porque non me vou poñer á altura de vostedes. Pero se aquí estuvera sentado un home, desde logo, que esa risa se cadra non a tiñan. Nin por parte de un, nin por parte do outro. Sí, señor alcalde, sí. Xa sabemos o que opina usted das mulleres. Para o único que utiliza usted as mulleres, as dúas que ten de compañeiras, tanto Patricia como Begoña, e para botalas aos leóns cas mocións que usted non quere defender. Vale? Para lavar a súa imaxe. É para o único que se utiliza. Bueno, decía que cos cartos destinados a infraestructuras deportivas, voulle aclarar, sí, cos cartos destinados a infraestructuras deportivas, vale, o anterior goberno socialista o que facía era, bueno, pamplinadas da súa presidenta e do equipo de goberno, vale? E agora están destinados aos concellos a mellorar infraestructuras deportivas. E gracias a eso, Rodeiro vaise beneficiar de ter 2 pistas de pádel cubertas, non unha, 2 pistas de pádel cubertas. Sí, señor alcalde, sí. E, por certo, hoxe remata o plazo para presentar o do segundo plan extra. Non sei se xa o enviou ou non. Non lles fai falta, imagínense. Bueno. Quero que quede claro, o PP non vai a ser cómplice de que por un capricho personal de ustedes se perxudique aos veciños de Carbuentes e Arrego. Se vostedes non queren traballar, polo menos deixen traballar a quen sí quere facelo, vale? Non frenen o progreso deste municipio por pura confrontación partidista, que é o que se lles dá moi ben facer. Eu pido o voto favorable de toda a corporación para esta moción porque é unha demanda xusta. Non me digades que non é xusto solicitar que se xestionen os terrenos para que o vial que une Carbuentes con Arnego leve unha anchura de 7 metros. Non me digades que eso non é unha demanda xusta. Non hai nada máis que ir por el. E, ademais, é o que demandan os veciños e é o que se necesita. Polo tanto, sería de irresponsables absterse ou votar en contra desta moción, porque o único que se está pedindo é eso. Gracias. Bueno, despois de reiterar unha, outra e outra vez, non nos aclarou Cati Somoza, nin o Grupo Popular, que estarían dispuestos a que, punto 1, que estrada permutaría a non ser que fora a de Couso ou Seira, anulando esa. Que estrada provincial metería nesta permuta. Non nos lo aclarou para nada. Non nos aclarou tampouco se chegan os kilómetros dende a Portela, Vilafrío, Club de Perros, Vistuíde. Non nos aclarou para nada. E vostede quere empezar, sin duda, a casa polo tellado. E as casas empezanse pola cimentación. Se non hai un acordo de permuta, o cal, lle reitero, vou a mandar unha carta ao presidente da Diputación esta semana para que me reciba e desbloquear este proxecto da estrada que vai dende a Devesa Carbuentes Arnego, pois evidentemente, se non me vai a recibir, xa o damos por morto, totalmente por morto. Porque hai unha cuestión clara, é dicir, usted nesta moción, como lle vamos a votar esta moción se non existe, como dixe Alberto Lamazares, ningún proxecto de tramo? É que non existe ningún proxecto de tramo. É dicir, usted quere empezar a casa polo tellado ou sumarse ás reivindicacións que fixo este goberno que calificou o presidente da Diputación como é que se chama, na primeira xuntanza de ocurrencia. Por lo tanto, eu reitero o que dixen, é dicir, eu cheguei a creer
a proposta do presidente. O que pasa é que vostedes, sin duda, que intentaron lavar un pouquiño a imaxe agora con esta moción e dicir que poñamos os terrenos a disposición. Nós poñemos os terrenos a disposición, poñemos os cartos para os terrenos a disposición. Os cartos para a expropiación que a Diputación de Pontevedra, sin duda, o fai con máis axilidade. Pero temos que saber primeiro que permutas, que estradas quererían permutar, que vostedes non enumeran en ningún momento. Por lo tanto, é unha moción sin sentido absolutamente ningún, e nada máis. Vamos a pasar a votación e a rematar este proceso desta moción. Votos a favor da moción? Non sei se por alusións teño pode ter a palabra. Sí, pode ter a palabra. Bueno, que é unha defensa que non vou entrar nese debate desde o momento en que houve, por parte do meu grupo, da miña voceira, unha excelente exposición dos motivos que motivan a presentación da moción, pero sí, ante poñer aquí neste pleno na boca de persoas palabras que eu dixen, entenderán que non vou quedar calado. Non podo acordarme das palabras que dixen dunha reunión, salvo cando é declaracións a medios ou por escrito, aí sí todos damos fe do que se escribe, do que se di ou se deixa de decir. Ocurrencia non é unha palabra que teño moi común no meu vocabulario, pero sí sei, primeiro, onde estaba, con quen estaba, e que se poden reproducir as conversacións ao exterior, chegado un momento, como é o caso. Por lo tanto, me comporto con moita prudencia e no vocabulario todavía máis, pero sí lle dixen que era un tema que a Diputación non viña a realizar ese tipo de asunción de carreteras de titularidade municipal, era o histórico, que me plantexarades cuestións que si se puderan realizar de xeito rápido, que me pedirades cousas que puderan salir adiante de xeito rápido. Eso foi nos términos, creo, nos que me dirixín e non falei da ocurrencia, porque non iba a decir eso, porque sabía que algún día podrían, bueno, neste contexto, neste escenario, pois, utilizalo. Como tampouco, e fixo mención a voceira Cati a Elo, eu, antes de remitir a carta de setembro, tamén nun marco dun diálogo entre nós, foi cando visitei as pistas de pádel, falamos deso, eu falei e se lles dei traslado de un motivo polo cal os técnicos non aceptaban o de Oseira, cando viñemos a asinar un convenio que foi o do edificio asistencial, volvemos a falar deso, volvín a reiterar o mismo. De feito, Alberto Lamazares e máis eu fomos andando hacia arriba, mantivemos unha conversación que non vou a reproducir aquí porque non traigo, non veño a sacar públicamente conversacións, pero estuvemos falando neso. Sí ou non, Alberto? Sobre os aspectos e demais, por eso que eu pídolles que non empreguen nin palabras que eu non dixen, nin deixe de decir, nin ustedes poden acreditar que sí que sean máis. Grazas. Presidente, é evidente que non se poden reproducir as palabras porque foi unha reunión mantida na alcaldía e nadie pode decir que se dixo porque non está nada escrito. Non hai unha acta, non hai un medio, non hai absolutamente nada, pero foi calificada como unha ocurrencia. Vale, yo reitero. E lle reitero tamén unha cousa, que todas as propostas daquel día que se lle fixeron naquela mesa, usted sabe onde as derivou todas, cada unha das propostas. Tedes o máis provincia. Tedes o máis provincia. Tedes o máis provincia. Pedide algo que sea, e cada cousa que lle pedíamos, tedes o máis provincia. Por lo tanto, pedide algo a ocurrencia. Pedíamoslle algo, tedes o máis provincia. Foi calificada así, a reunión. Nada máis. E relativa á visita da pista de pádel e a firma do convenio do edificio polivalente, eu non califico eso como unha xuntanza.
Dicir, vostede evitaba falar do problema, nós lle preguntábamos e vostede evitaba profundizar no problema. Por lo tanto, cando das largas, non queda outra máis que enviar unha carta. Por lo tanto, na seguinte semana vai a ter a próxima carta e aí vamos a darlle remate. Si me atende ben, si non me atende, pois tamén ben. Non lle vou tomar a mal. Pero dar por rematado este proceso. Pero o proceso, presidente, plásmase de dúas cuestións. Se chegan os terrenos Portela Vilafrío, xa yo reitero agora, Cruz de Perros, Vistuíde, e reitero, para completar os kilómetros, Couso, límite con Ourense. Si non vale Couso, límite con Ourense, ten que nos decir si valen os terrenos Vilafrío, Portela, Cruz de Perros, Vistuíde. Se non chegan, non vai haber acordo. Estamos seguros que non vai haber acordo, porque gustaríanos saber a proposta do Grupo Popular, pero aquí neste pleno pois non existiu dita proposta por parte do Grupo Popular. Aquí o único que se nos pretende é nunha moción que poñamos os terrenos a disposición sin un proxecto de tramo e sin nada máis, unha moción que é un sinsentido. E vou pasar a palabra, pois, para rematar, ao tenente de alcalde que me pediu agora, Alberto Lamazares. Moi breve, quero dicir, esta intervención, señora Cati, sigo me dirixindo a vostede como portavoz do Partido Popular, xa que eu sigo acreditando que nesta sala non está o presidente da Diputación como presidente de Diputación, está o representante dos veciños e das veciñas a título de concelleiro, ao igual que o resto da corporación, polo cal, se noutras veces non gusta que se interpele como presidente, pois vou seguir mantendo pois eso que sí que considero que ten razón. A señora Cati, se antes menosprezou ou menos valorou a intervención de Patricia como portavoz na primeira moción, dándolle como un papel moi secundario ou tal, que percepción pode ter de que un concelleiro como Luís López teña que tomar a palabra debido a que vostede pudo considerar que non defendeu ben o seu papel a hora de interpelar o alcalde nesta iniciativa ou tal? Quero dicir, é o mesmo rol ou non o é? Aquí cada un defende os seus posicionamentos, nun caso toca a Patricia, outro día a Xulia, outro día a Luís López, outro día a Pablo, outro día a Manuel Deza, outro día ao alcalde ou outro día ao tenente de alcalde. Sigue disociando, considera como a nós que aquí calquera ten capacidade suficiente e a mesma valoración para defender unha proposta ou esta é unha pregunta tamén retórica, porque eu considero que o pleno debe ir á votación porque o turno de palabras xa anunciou o alcalde que estaban rematados. Esa apreciación. E despois tamén quería facer outra. A vitimización nas políticas de igualdade a hora de falar muller tamén mencionado en numerosas ocasións, neste caso por rirnos nun momento moi puntual, como vostede tamén ten feito en numerosas ocasións, que o facemos por ser machistas, porque vostede é muller e por aí. Eu, a modo de consello, o dano máis grande que se lle pode facer ao movimento feminista e ás mulleres é a vitimización, andar de vítima pola vida. Cando vostede teña un xesto machista pola miña parte, denuncio públicamente daqui ou onde vostede considera oportuno, pero utilizar a estrategia de revitimización ou de vitimización cada vez que eu fago exposicións pois se cadran duras, agresivas, en termos políticos, en dialéctica política, etc., eso eu considero que non me afecta a min personalmente, pero eu considero que a quen máis dano lle fai ese tipo de comentarios é ao movimento feminista, é á igualdade e é ao conxunto das mulleres deste país que sí que verdadeiramente sufren, moitas mulleres sufren, pois machismo, tanto en institucións como en diferentes
status da sociedade, polo cal eu prégolle non por min, porque a min que me acuse de machista pois non é que me afecte directamente, pero si polo conxunto das mulleres prégolle que non se victimice cada vez que lle facemos unha intervención ou calquera tipo de xesto. Non lle facemos porque vostede sexa muller. Para min personalmente e como política ten o meu máximo respeto, pero bueno, eu deixeme tamén facer o meu labor, neste caso de tenente de alcalde e de membro desta corporación. Quere por alusións? Gracias, alcalde. Non se equivoque. Eu non menospreciei a defensa da moción por parte de Patricia. Non dixen eso para nada. Esas non foron as miñas palabras. Eso dio vostede. Vale? Vostede saberá se o seu subconsciente lle xogou unha mala pasada. Eu só dixen que o alcalde utiliza as mulleres do seu partido, vale? Utilizas para defender o que el non quere defender. Cando a él lle interesa, defende el. E cando non, pono en mans das voceiras, das súas compañeiras. Vale? Eso foi o que eu dixen. E reitero. Vale? Eso en primer lugar. En segundo lugar, Luís López non saliu a defender a miña moción. El saliu a defender algo que se estaba poñendo na súa boca nunha suposta reunión que mantivo con vostedes, na que eu non estaba. Evidentemente, eu non podo salir a defendelo, porque non sei o que se falou nesa reunión. El sí o sabe porque estaba nela. E foi a única apreciación que fixo, que despois ya correxiu o señor alcalde, porque el sempre ten que decir a última palabra. E o de ocurrencia sí que é máis propio do vocabulario do señor alcalde que do vocabulario de Luís López. Nada máis. Gracias. Paso a palabra a Patricia por alusións. Gracias. Presento esta moción como presentei a última no mes de xullo, e non é porque a min me tiren os trapos sucios, en ningún momento. O que pasa no noso partido sabémolo a militancia e nosos catro, os concelleiros e concelleiras. Neste caso, defendín a moción como portavoz adxunta, e porque eu aquí podo defender o que os meus compañeiros decidan, porque para iso son concelleira. E xa é a segunda vez que defendo unha moción e a min se me di que me tiran os trapos sucios. Iso terei no que dicir eu, porque estou dentro do partido. E nada, remato con dándolle as gracias aos tres compañeiros que teño ao meu carón, que hoxe Begoña non está por deixarme defender a moción e pola confianza depositada en min. Nada máis, vou defender o que a min me parezca. Bueno, pasamos á votación. Votos a favor da moción? Abstencións? Votos en contra? Queda rechazada por o voto de calidade do alcalde. Pasamos ao seguinte punto da orden do día, que é moción do Grupo Municipal do Partido Popular relativa á solicitude de mellora integral e urxente das pistas municipais Bagarelas Saburín, Bagarelas Melide, ante o seu deficiente estado. Ben, o Partido Popular de Rodeiro solicitou hai 2 meses no pleno ordinario de setembro a mellora integral de unha serie de pistas que se atopaban en moi mal estado e que foron desbotadas do seu arranxo polo goberno bipartito, malia que moitas delas tiñan un proxecto redactado e financiamento consignado con 800.000 euros ao abeiro do remanente por parte do anterior goberno popular. Dita proposta foi rexeitada polo goberno local, pero desde o PP queremos incidir cunha nova moción nun caso concreto, o da pista entre Bagarelas e Saborín, na parroquia de Vilela, que se atopa totalmente desfeita e na que o Concello só acometeu un bacheo totalmente insuficiente. A maiores, tamén queremos reclamar a reforma integral do vial entre Bagarelas e Melide. Esta aldea na parroquia de San Salvador, que en palabras dos veciños é un auténtico campo de batalla, xa que presenta buratos e fendas de grandes dimensións. Neste senso, esta dobre solicitude enmárcase na necesidade de que o goberno bipartito atenda de unha vez por todas as demandas en materia de infraestructuras e algunhas doutra índole nesta contorna de Rodeiro, que se atopa totalmente abandonada por parte do Executivo Municipal. Así
Cremos que o estado destas pistas é totalmente impresentable e afecta gravemente a seguridade viaria e a mobilidade dos veciños da zona e da conexión coa provincia de Lugo. Polo que queremos reiterar a nosa solicitude de acondicionamento global de Bagarelas a Burir e engadir a maiores polas mesmas circunstancias o de Bagarelas Melide. Por todo elo, o Grupo Municipal do Partido Popular de Rodeiro propón a adopción por parte do Pleno da Corporación Municipal de Rodeiro dos seguintes acordos. Que o Concello de Rodeiro redacte de inmediato un proxecto para o arranxo integral das pistas municipais Bagarelas Saborín e Bagarelas Meride para a súa execución urxente, previa reserva de financiamento con fondos propios ou xestionados con outras administracións. Ben, o Grupo Municipal do Partido Popular trae esta moción que, máis alá de calquera debate político, responde a unha necesidade real, urxente e obxectiva dos veciños de Rodeiro, en concreto das parroquias de Vilela e San Salvador. Falamos das pistas Bagarelas Saborín e Bagarelas Melide, dúas vías que se atopan nun estado de deterioro total, cun firme cheo de buratos e fendas e zonas intransitables que poñen en risco a seguridade viaria e dificultan a vida cotiá de moitas familias. Nos últimos meses, numerosos veciños nos teñen trasladado o seu malestar por a falta de mantemento e atención destas dúas pistas. A realidade é que o Concello apenas realizou un bacheo puntual e insuficiente que non resolve o problema de fondo. A día de hoxe, os vehículos teñen que reducir a súa velocidade ao mínimo, o tránsito de maquinaria agrícola é perigoso e mesmo dificulta o acceso a explotacións, vivendas e servicios básicos. Estamos, en definitiva, ante un problema de seguridade e igualdade de oportunidades porque os veciños destas parroquias tamén merecen vías, fundamentalmente, polo menos as principais, en condicións decentes de mobilidade. E máis, tendo en conta que algúns deles non contan con outra vía alternativa de conexión co casco urbano de Rodeiro. Compre lembrar que o anterior Goberno Municipal do Partido Popular deixou proxectos redactados e un financiamento consignado de 800.000 euros destinados precisamente á mellora de varias pistas municipais, entre elas esta que vai de Bagarelas a Saborín. Pero o actual goberno bipartito decidiu desbotar eses proxectos renunciando a investir uns fondos que xa estaban dispoñibles e que a día de hoxe serían fundamentais para acometer estas actuacións. E non só iso, senón que, máis de 2 anos despois, tampouco incluíron o arranxo desta vía en ningún plan de axuda da Diputación nin da Xunta de Galicia. Polo tanto, o problema de que esta estrada Bagarelas-Saborín se atope neste estado non se debe á falta de recursos para poder arranxala, débese exclusivamente á falta de vontade política e de prioridades claras do alcalde socialista. No caso da vía Bagarelas-Melide, se ben non estaba incluída inicialmente en ningún proxecto, ou eso pensamos, despois de visitar a zona, comprobamos baches de grandísimas dimensións, cheos de lama e completamente intransitables. Esta situación foi precisamente a que motivou a súa inclusión nesta moción, porque consideramos que non pode esperar máis e solicitamos que se actúe de maneira urxente, polo menos nas zonas máis deterioradas do acceso a Melide desde Bagarelas. Polo tanto, non estamos a pedir para a estrada de Bagarelas-Saborín, non estamos a pedir un simple repaso ou arranxo parcial. Falamos dunha mellora integral que é o que necesita ahora, con base, drenaxe e asfaltado axeitados que garanta a durabilidade e a seguridade desa vía. E a urxencia, pois, é máis que evidente. Cada día que pasa, o deterioro avanza, o custo da reparación aumenta e o risco para os usuarios medra. Ademais, esta vía é estratéxica para a conexión coas zonas limítrofes da provincia de Lugo. Polo tanto, non só se beneficia aos veciños de Vilela e San Salvador, senón que aos veciños de todo o municipio. Entendemos que o que solicitamos é razonable, que o Concello redacte de inmediato un proxecto para o arranxo integral destas dúas vías mencionadas e que se reserve o financiamento, xa sexa con fondos propios ou de outras administracións para acometer as obras con carácter urxente. Moitas gracias.
bueno, ata certo punto, ata comprendo parte da moción que nós aquí no pleno de marzo do 2024, ata era un dos tramos que intentamos transferir a Diputación, donde ese acordo plenario saiu adiante, pero dende a Diputación de Pontevedra rechazaron, dado que, é dicir, conectaba dous concellos, dúas provincias, e sabemos da necesidade desa estrada que era, sin duda, fundamental para o desarrollo da economía do noso concello. Nos consideramos que era unha estrada fundamental, unha vía municipal a cal deberíamos, sin duda, transferirlle á Diputación de Pontevedra, dado que Rodeiro, coa mitade, máis do doble do territorio que o Concello de Ozón, dispón de moitos máis kilómetros que o Concello de Rodeiro en estradas provinciais. Por lo tanto, cando vostede di que xa había un proxecto, que xa había non sei cantas cousas, que xa había non sei cantar máis, non acaba de mencionar que deixaron no queixón un feixe de facturas sin pagar e ese financiamento, pois evidentemente, para esa estrada, pois se evaporou. Unha das cuestións que dice que xa existía un proxecto, pero un proxecto faltabanlle tramos para a reforma íntegra desa estrada. Porque, por exemplo, que diga que existían proxectos na estrada que vai a Melide, eu enchinme de buscar deles e non existía ningún. Por lo tanto, esa estrada actualmente está pendente de licitar o tramo que vai desde Xabaldiño ata Xabalde, está pendente de licitar, sabemos da súa urxencia, pero temos que valorar o grupo de goberno si esas son prioritarias cara ao próximo plan máis provincia, plan marco ou plan de infraestructuras do ano que ven, ou outras. Pasa a palabra a Alberto Lamazares. Sí, aquí, quero dicir, partimos dunha premisa que para todos é coñecedora de que as pistas están mal, moi mal, moitas. Está claro, xa o mencionábamos antes, levamos só 2 anos gobernando. Cando levemos algo máis, pois daremos lle dado a volta a defeita que deixaste vos nos últimos 12 anos. Lóxicamente, 12 non se arreglan en 2. Pero eso tamén o saben os veciños. E con respecto á redacción inmediata do proxecto para unha pista concreta, eu considero que non se debe facer un proxecto para unha pista concreta, senón hai que facer proxectos que abarquen máis pistas, a según se xa o plan local se queira introducir, porque se falamos de introducilo, como mencionou o alcalde, no máis provincia, pois xa teñen que ser é un plan de maior cuantía. É dicir, eu non lle vexo sentido a unha iniciativa para unha pista concreta. É dicir, o Concello de Rodeiro necesita arranxos en moitas pistas, e o normal é facer proxectos máis ambiciosos que dean solucións pois a máis lugares, e non a un lugar a 2 lugares en concreto. Paso a palabra a Cati Somoza. Gracias. Bueno, o que non se pode tratar de xustificar o injustificable. Señor Alberte, no pleno anterior trouxemos unha moción que incluía polo menos 13 viales, rexeitárona. Neste pleno traemos unha moción que incluye 2 viales. Xa vemos tamén por onde van a vir. O sea, non se pode facer un proxecto para 2 viales, pero tampouco se pode facer un proxecto para 13 viales. Con lo cual, na moción anterior, pídennos que presentemos a nosa proposta. Para que queren a proposta do Partido Popular? Para que? Digan para que a queren. Non se ría, alcalde. Non se ría, que non fai gracia. Estamos nun pleno, eu asegúrolle que os veciños de Vilela e de San Salvador non lles fai nin pizca de gracia. Vale. Entón,
Cando presentamos as nosas propostas, saben o que fan con elas? Ras, rodillo. E cando non as presentamos, pídennolas. Cando os deixamos a vostedes traballar, que é non facer nada, o mesmo que non facer nada, piden que presentemos nós unha proposta. O sea, iso é o fácil. O fácil, cando un non ten argumentos para xustificar o seu voto en contra, é culpar o que ten enfrente, que é o que vostedes veñen a facer. Pero eu dígolles, e dígollelo en serio, imagínense que nun momento dado un vehículo de emerxencias ten que acceder ao lugar de Melide desde o cruce de Bagarelas. Imagínense solo por un momento. Vale. Ninguén pode poñer un pé no chao sin unhas botas de goma altas, porque aquilo é un auténtico barrizal. E non é certo que deixáramos os outros as estradas en tan mal estado. Non hai máis que ver as fotos dos proxectos de fai 2 anos e as fotos do estado actual desos viales. Vale? Van alá, utilizaron o Plan Concellos, unha parte do Plan Concellos 2023. Utilizaron o Mais Provincia 2024. Utilizaron o Mais Provincia 2025. Utilizaron os fondos do AGADER, da Xunta de Galicia. Non incluíron en ningún, durante estes 2 anos e pico, ningún destes 2 viales. E ainda por encima, rexeitaron arranxalos con cargo ao remanente, tal como estaba aprobado polo anterior goberno do Partido Popular. Queren facerlles creer aos veciños dali que a culpa de que estén sufrindo e tendo que pasar por os baches día sí día tamén é nosa. Non llo creen, nin que se maten. A culpa é do actual goberno municipal. E, desde logo, que o Partido Popular non se vai a cansar de reclamar o que considera xusto. En este caso, é de xustiza. De xustiza que eses 2 viales se actúen neles canto antes. Gracias. A desfeita, hai que recoñecer que foi tal, a desfeita foi tal que, aínda que queiramos chegar a todos os lados, é imposible dar chegada a todos os lados, non? Porque lle vou dicir unha cousa. Lle vou dicir unha cousa e lle vou dicir rápida. Rápida non, rapidísima. Levamos 2 anos de goberno, e todo hai que recoñecer que levamos máis de 2 anos investidos, 2 millóns de euros investidos. Polo tanto, cada euro que chegou este concello e se pudo destinar a un vial, foi destinado. E lle recordo unha cousa, eu cando me presentei estas eleccións, presenteime con un programa claro, clarísimo, pero clarísimo ademais, que foille o Rodeiro 2030. Sabíamos da desfeita que a tal, estou seguro que as próximas eleccións do 2027 vamos a ter, sin dúda ningunha, pois que os veciños de Rodeiro nos van a refrendar o apoio. Estou segurísimo, ademais, segurísimo, porque o traballo que se está facendo en materia de vías rurais foi o nunca feito. Porque se nós levamos en 2 anos investidos, presupuestados, ou orzamentamos, como lle queiramos chamar, en 2 anos de mandato, cando ustedes solo en
6 meses no primeiro semestre do 23 fixeron un con 2 kilómetros de aglomerado, pois pouco hai que añadir. Ahora mesmo, pois estaba buscando unha foto que non encontro, por eso estaba, pero sí que está no meu teléfono, porque foi publicada concretamente en Melide, non? Tiña publicado, concretamente en Melide. E está absolutamente igual que estaba. E antes non se acordaron dos veciños de Melide. É dicir, é que está na mesma situación que a estrada que presentaron ustedes. É dicir, na mesma situación. Antes esa estrada, acordouse dela? Non se acordou dela para nada. Acordouse de arreglar os seus asuntos, pero da estrada de Melide non se acordou. Por lo tanto, é dicir, vamos a tomar a decisión acertada para os veciños de Melide, de Saborín ou de outros lados de Rodeiro, donde máis necesidades haxe. Por lo tanto, pouco máis que añadir a moción. Alberti? Vale, pois, votos a favor da moción? Abstencións? En contra? Queda rexeitada polo voto de calidade do alcalde. Pasamos ao punto 5, rogos e preguntas. Perdón, que había aí unha moción para de urxencia. Sí, estaba eu confundido. Pasábaseme. Légola e mando ao correo. Hai que votar a urxencia, non? Pero hai que dar lectura, non? Bueno, moción do Grupo Municipal Unidade por Rodeiro para instar a Deputación de Pontevedra a crear unha liña de axudas de apoio á recría de xatas de rubia galega. Exposición de motivos. Dende o Concello de Rodeiro estáse a realizar un importante esforzo de impulso e promoción da raza rubia galega, en beneficio do conxunto de gandeiros e gandeiras do noso municipio e máis alá. Este labor concrétase en distintas iniciativas como o proxecto Sabor Labrego, o traballo conxunto coa Asociación Gandeiros de Rubia Galega do país, as colaboracións tamén ou traballos que se están facendo con Mouriscade e Xenética Fontao, así como a organización da Festa do Chuletón, onde se pon en valor unha das partes máis destacadas e representativas a nivel culinario dos nosos becerros. Porén, consideramos que o sector esta raza autóctona merecen tamén o compromiso de outras administracións que deben implicarse na súa conservación e mellora. É necesario colaborar na recuperación das características tradicionais da rubia galega, contribuindo así a reducir problemáticas actuais e a mellora das cualidades organolépticas das canais. O motivo de traer esta iniciativa a pleno nace do interés amosado polos nosos gandeiros e gandeiras que observan como nas comarcas veciñas da provincia de Lugo os produtores de carne rubia galega están a ser apoiados pola súa Diputación Provincial mediante unha liña de axudas específicas de axudas á recría de xatas de rubia galega nas granxas de nacemento. Por este motivo, o que se propón é que a Diputación de Pontevedra estableza unha liña de apoio coas mesmas condicións que xa se aplican na Diputación de Lugo, unha cuantía de entre 400 e 2.400 euros por granxa, dirixidas ás explotacións con partos antes dos 36 meses de idade e cun máximo de 6 animais por granxa. Deste xeito, evitaríase unha desigualdade de trato entre produtores de concellos limítrofes, garantindo que unha granxa de Rodeiro poida acceder ás mesmas condicións que unha de Taboada ou Antas de Ulla. Consideramos igualmente que non é axeitado establecer importes superiores para a nosa provincia, senón manter a proporcionade e equilibrio territorial aínda que sexan provincias diferentes. Compre lembrar que a Diputación de Pontevedra dispón dun orzamento previsto para o ano 2026 de arredor de 237 millóns de euros, polo que esta liña de axuda suporía un investimento aproximado do 0,05% dese orzamento. En comparación, a Diputación de Lugo, cun orzamento de 137 millóns de euros, destina a este fin 232.000 euros, o que representa o 0,17% do total. Polo tanto, trátase dunha proposta totalmente asumible e perfectamente viable económicamente.
Por todo o exposto, o Pleno da Corporación acorda, traio a proposta de acordo, que instar a Diputación de Pontevedra a aprobar e poñer en marcha unha liña de axudas para a recría de xátar de rubia galega con mesmos importes e compromisos que os recollidos na convocatoria xa aprobada pola Diputación de Lugo. Bueno, nada, esta é a proposta de urxencia que se o conxunto da Corporación Municipal pois ten a ben, despois daríamos de debate e probablemente pois a aprobación, xa que supoño que todos estaremos de acordo en que hai que apoiar o sector da carne, neste caso a raza rubia galega. Votos a favor da moción da urxencia? Abstencións? Queda rechazada a urxencia, que se precisa maioría absoluta. As mociones de urxencia. Pois non temos maioría absoluta e queda rechazada a urxencia. Pasamos ao punto 5, rouse preguntas. Pois tiñamos algunha pregunta para ti. Pero bueno, deixámola para o pleno siguiente, non te preocupes. Cando se van a retransmitir os plenos en directo? Xa foron subidos pois á página do Concello de Rodeiro. Esa non é a pregunta, señor alcalde. Cando se van a retransmitir os plenos en directo? O sea, hoxe hai sesión de pleno e os veciños que o desexen poden conectarse e ver o seguimento do pleno en directo, que para o que se Dixenlle que habilitou. foron subidos pois á página do Concello de Rodeiro. En que situación están os orzamentos neste momento? Están, como ben sabe, pendentes de aprobación. Cando os vai a traer a pleno para a súa aprobación? Para a súa aprobación teñen que vir antes de final de ano, evidentemente. Data aproximada? Quedan 2 meses para... menos de 2 meses. Que é o que motiva que non se traballe neles? Estáse traballando neles e hai que recoñecer que todo o traballo que se fixo durante todo este ano nada impediu que os orzamentos se aprobasen. Non se perdeu, dende logo, que ningunha subvención como pasou en épocas do Partido Popular. Como dice, que se perderon axudas en épocas do Partido Popular por causa de non presentar os orzamentos? Sí, perderon a axuda do Fondo de Compensación Ambiental. Madre mía, madre mía, madre mía. Neste mandato van a facer algunha obra de humanización de rúas do casco urbano ou de aldeas? Estamos traballando en varios proxectos de mellora de aldeas e de casco urbanos. No pleno do mes de setembro presentamos un rogo para que solicitaran o cepillado do céspede do campo de fútbol á Diputación de Pontevedra. Foi solicitado? Non foi solicitado todavía. Menos mal que é gratuito e menos mal que é un servicio que a Diputación pon para os concellos, porque a falta de traballo é tal neste equipo de goberno que nin eso 2 meses despois de facer o rogo non o solicitan. Entenderán que ao mellor non necesita o campo de fútbol o cepillado, madre mía. Volveron a andar no tellado do pabellón. Que actuación se fixo nel? Fíxose unha actuación de unha, como se chama? Proxecto de eficiencia enerxética. O pasado 19 de outubro foi a Feira da Vaca Rubia.
o alcalde non apareceu por ali. Que motivou a súa ausencia? Pois foi un motivo que tiven máis ausencias que o día da vaca rubia, unha dor de espalda criminal, o teño que dicir así, que de feito estou a tratamento para ela. Da gracia vir hoxe a pleno. Vai a solicitar ou vai a xestionar, perdón, cos veciños a cesión dos terreos da estrada Carbuentes-Arnego? No momento que a Diputación de Pontevedra e o Concello de Rodeiro aclaren se é necesario facer unha permuta desa estrada, se chegan os kilómetros que lle propuxemos desa estrada, no momento que se aclare, evidentemente, hai que seguir os seguintes pasos. Por lo tanto, nunca vamos a empezar o tellado, a casa polo tellado. Se o Concello decide arranxar a estrada Carbuentes-Arnego con fondos propios ou doutras administracións, vai non a facer co mesmo ancho que está agora ou tería un ancho similar ao da estrada de Asperelo? Nós non, en ningún momento perdemos a esperanza de que a Diputación Provincial colla esa estrada. Señor alcalde, para non perder a esperanza ten que traballar moito máis nela. Vale, as cousas non é dicilas e que aparezcan feitas. Todo requiere traballo. Por parte do colegio, van a seguir sin facer o mantemento, abandonando así aos nenos e a comunidade educativa a súa sorte? O que está claro que, dado que a Diputación de Pontevedra pois tivo ali un acto no propio colexio, como foi o máis convivir, o que está claro é que se aclarou que o Concello de Rodeiro non son as instalacións deles, aí é onde claramente por parte do Grupo Popular e da Diputación de Pontevedra non se dirixeron ao Concello para solicitarlle dito espazo, é onde unha aclaración clara de que ese edificio é da Xunta de Galicia, e lo cedeu a Xunta de Galicia para facer un acto o cal me parece cando menos un pouco, digamos, un pouco extraño, que ata vostede a calificaron de autoridade. Gracias. Que me calificaron a min de autoridade? Sí, por parte da presentadora, pois subiu como autoridade ao palco, a pesar de eu non estar ali, como autoridade xunto co diputado provincial e o presidente da Diputación. Sí. Mire, perdone, eu son membro desta corporación municipal, eso o primeiro, vale? E represento a unha parte ou a todas aqueles veciños e veciñas que me apoyaron, polo menos, ou que nos apoyaron nas últimas eleccións. Eso o primeiro. O segundo, vostede non estuvo porque non quixo, porque o teniente alcalde si estuvo ali e formou parte da actividade. Bueno, non invitamos a ninguén personalmente. A invitación foi xenérica para todos os veciños e veciñas de Rodeiro. Únicamente que non se sintan veciños de Rodeiro. É a única explicación que lle encontro a ausencia, nada máis. Mire, voulle dicir unha cousa, que chega a Diputación de Pontevedra facer un acto do máis convivir ao Concello de Rodeiro, e se pase por donde lle cadre ao Concello de Rodeiro, pois pareceme, cando menos, un pouco baixo, caer moi baixos pola súa parte. Se é do PP,
o alcalde está e é presentado como alcalde e está na presentación de dito acto. Se non eres del PP, como decía Baltar, jódete. Se vostedes non van a asumir o mantemento do colexio, trasladáronlle polo menos á Xunta as necesidades que ten esa instalación, porque entendo que é unha instalación que está no seu concello, ou desenténdese totalmente dos rapaces e dalles igual como estén ou como deixen de estar. A Xunta, evidentemente, ten que manter os seus edificios como nós mantemos os nosos, ni máis ni menos. Señor alcalde, que pouquiño lle doen os fillos dos demais. Non lle doen nada. Dalle igual como estén pasando, porque tir unha instalación dando un servicio no seu municipio e despreocuparse totalmente dela, di moito ou moi pouco de quen goberna este concello. Nada máis por hoxe, gracias. Non, sí, unha última pregunta, perdón. Se este ano volveran sair as axudas para construir a residencia de maiores nos mesmos termos que saiu na última convocatoria, Rodeiro cumpliría os requisitos para solicitar esa axuda? Pregunto. Non sei se cumple os requisitos ou non, non se sabe como saen as órdenes, ás veces son cambiadas, contas que che sale dunha maneira e che sale de outra, polo tanto non vamos a facer nada sin saber como sae a orden. Non solimos botar os pés fora da manta. Damos por rematado o pleno.